No, Karen estaba aí, sí. Oi. Moi ben, vale. Estamos todos logo, César. Bos días, vamos dar comenzo ao pleno ordinario deste mes. O punto 1 é a aprobación da acta da sesión anterior. Aprobación da acta de número 3 e número 4. Alguna intervención? Votamos entonces. Votamos para as dúas actas. Faltas ti, Rafa, máis Teresa. Iria, ti tamén non me sale o teu. Votos emitidos 21, a favor 21, apróbase por unanimidade. Imos co punto 2, decretos da alcaldía. Ten a palabra o señor secretario para dar conta. Sí, bons días. O señor alcalde presidente dá conta da relación de decretos que dictou dende a data de 25 de febrero ata a data da convocatoria desta sesión, que foi o martes. Quedan enterados e teñen copias, se non poden obtelas. O punto 3 é expediente de reconhecimento establecido xa de créditos número 9. Alguna intervención? Perdón. Vale, de acordo. Estamos todos de acordo? 3 e 4 xuntos, ben. Paz, explica un pouco. Bos días. Estes dous expedientes son dous expedientes de reconhecimento extrajudicial de créditos. Veñen por separado porque a tramitación vai a estar na diferencia de que unha relación de facturas vai con cargo. Non teño... Perdona, Paz. Foi culpa miña. Bos días de novo. Indicaba que estes dous expedientes que vamos a tratar ahora son relacionados con recoñecementos extrajudicial de créditos, veñen por separado, porque no momento da tramitación de pago vai a ser diferente. Unha relación vai ir con cargo a subvención que xa temos resolta dentro da convocatoria deste ano do Plan máis Provincia, e por iso é a razón de que veñen dous expedientes por separado. Ben, o que se trata é de levantar o reparo. Por un lado, é un total de 48.466 que fai relación a unha serie de facturas que as que mencionaba que van con cargo ao Plan máis Provincia, e o seguinte expediente, que é o expediente 1182, suman un total de 152.405,91, que ademais das habituales que veñen por ter o contrato en precario do Servicio de Axuda no Fogar, pois veñen outra serie de facturas de eventos que xa se fixeron en mensualidades anteriores. Ben, o que tratamos traendo estes dous expedientes a pleno é regularizar estas facturas para manter a transparencia e a legalidade financeira do noso Concello, e, así mesmo, esta aprobación o que vai a contribuir e permitir e evitar son problemas legais ou intereses moratorios a futuro. Nesta intervención non teño nada máis que aportar. Perfecto. El turno de intervencións. Paco, ten a palabra. Podía, bueno, isto de verdade é un auténtico escándalo que veñan aquí estas facturas. E falo que é un auténtico escándalo porque isto non é unha cuestión puntual que a calquer concelleiro ou concelleira lle poda pasar cunha actividade. É un auténtico escándalo e rirse dos cartos públicos. Estamos falando dunha cantidade ni máis ni menos de 200.871 euros.
Cuestións repetitivas que obviamente todos os anos, ademais, veñen aquí por este procedimento extrajudicial, como poden ser, supoño que a ninguén por lle sorprenderá que as aldeas de Nadal, algo que ademais é a única competencia que ten ano tras ano e que teña que vir aquí un gasto non recoñecido, nin orzamentado de 2.200 euros, pero que xa, de verdade, creo que é insoportable en termos políticos e en termos de transparencia política. O que é insoportable é o tema de Feiradeza. É insoportable. Iso se pode deber, desde logo, a tres cuestións por parte do concelleiro responsable: o pasotismo, a chulería ou, desde logo, a incapacidade manifesta de ser capaz de xestionar cartos públicos. Estamos falando dun goteo constante, de ano tras ano, repetidamente, na organización deste evento, onde nos veñen agora por unha cantidade de 17.161 euros distintas facturas de Feiradeza. Do ano, obviamente, falamos da edición do pasado ano. Por exemplo, de transporte de animais, 4.840, non debía contar, obviamente, con ese gasto. De gasto de streaming, 605. De xantar, 79 xantares a 29 euros, 2.520 euros. E, obviamente, o pago a Fricor polo traballo que fai de organización, 9.196. E a maiores, como o señor portavoz do PP, digo, eu supoño que despois desto xa o resto do pleno, supoño que xa non terá moita argumentación para ningún punto, resulta que tamén é o responsable dos campamentos de verán. E os campamentos de verán, se algo teñen certo, é que hai transporte, que hai, obviamente, autobús. E resulta que nos ven unha factura tamén dos campamentos de verán do pasado ano de 5.000 euros. Estamos falando de máis de 22.000 euros que, unha vez máis, se fai do seguinte xeito: con total falta de procedimento, e sabedor de que non tiña crédito para gastar iso. Para nós... 8 máis, tranquilo. Espera. Segundos, non? Mire, de verdade, os trámites básicos que están establecidos por lei, vostede é que pode permitirse un ano cometer un erro, pero que sexa algo repetitivo ano tras ano, como dixen antes, nos parece unha auténtica burla. E que, desde logo, pleno tras pleno, que non pode estar este pleno é pasando este bochorno e saltándose vostede a lei a torera. Gracias. Turno para a SOE. Alba. Alba, ten a palabra. Bo día a todos e a todas. Bueno, unha vez máis temos aquí facturas para que lle levantemos o reparo, facturas que neste caso non son de enerxía nin de suministros, senón que metemos algunhas, como falaba antes Paco, de aldeas de Nadal, algo que, dende logo, eu creo que se debería e se poderá xestionar con tempo, porque é algo que se fai unha vez ao ano. Ou outras como o transporte dos animais de Feiradeza do ano 2024, é dicir, prácticamente 10 meses despois de celebrarse o evento, algo que nos teñen acostumados porque todos os anos veñen igual, non vai a ser que fagan un ao dereito. E así chegamos ao punto no que estamos, sendo un dos concellos máis endebedados da comunidade, e neste pleno van prácticamente 200.000 euros en facturas reparadas. Ven tamén a factura de certificación e liquidación do proxecto de Don Ramiro, parece que non había crédito suficiente para ele cando esta obra se rematou fai meses, e isto é do punto 3, pero que no punto 4 tamén veñen facturas de tipo 2.500 euros para as comidas de Feiradeza, o streaming da feira, os máis de 9.000 euros que se pagan a Fricor pola organización da feira do cocido. Total, Feiradeza neste pleno, bueno, case 18.000 euros, cando xa estamos prácticamente en riba doutra nova edición, traen as facturas da edición anterior como a todos os anos. Isto é o que vostedes denominan xestión económica en mayúsculas, que é o que vostedes din que fan. Se non son capaces de xestionar un evento ao que vostedes, ademais, lle poñen a data que é unha vez ao ano, e que, ademais, o concelleiro ten a dedicación exclusiva e ten asesores, eu creo que imos apañados, non?
O conto é que non só veñen estas facturas, unha vez máis veñen tamén facturas de axuda no fogar, unha factura desas que levamos meses escoitando que xa non vai seguir vindo a pleno, porque van traer a nova licitación, xa deron varias datas, non cumpliron esas datas, quedaron de traer este punto a pleno e tampouco desta volta cumpliron. Eu prégolle que se poñan as pilas, levamos máis dun ano agardando por esta licitación, temos familias no Concello que levan máis dun ano esperando por este servicio que é primordial e parece que a vostedes non lle importa nin o máis mínimo. E remato. Perdón. Sí, por parte de Compromiso, Teresa ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Ben, como ben dicían xa desde a bancada da oposición, aquí o eixo estrutural destas facturas reparadas son as aldeas de Nadal, a Feira Deza nas súas distintas categorías, tanto de transporte como de comidas, como de organización, como de streaming, e o SAF. En canto ás primeiras que lle faltaba crédito e non tiñan omisión de trámites, si é certo que no primeiro expediente a interventora fálanos de que non é unha actividade estrutural. Eu casi temos que discrepar neste sentido, non técnicamente, lóxicamente, pero imos agora a ter a 40 edición de Feira Deza, co cual entendo que é algo que se reitera todos os anos en calendario e a actividade é moi similar, pois que sí que debería ter ao millor o expediente de contratación oportuno e non ter que verse nunha reclamación extrajudicial nin pagar estas facturas un ano despois da celebración do evento. En canto ao SAF, decía Alba que levamos un ano esperando por el e que en decembro do 2023 foi cando se trouxo ao pleno, co cual xa había moito antes indicios de que este contrato se iba a resolver. É un contrato suxeito á regulación harmonizada que ten que ir ao DUE, que ten que ter unha serie de trámites e aínda non veu a pleno, co cual, desde que veña a pleno para poder poñelo en vigor e dado a complexidade do contrato, vamos a estar outros 2 anos sin contrato do SAF, porque é un contrato moi apetitoso para interpoñer recursos. Entonces, lendo a hemeroteca, porque para mostrar a incoherencia, e isto en relación ao que dixo a señora teniente alcalde, que traían este expediente aquí por transparencia e legalidade. Pois voulle dicir o que decían vostedes. Fan xestión á marxe dos técnicos e fan caso omiso das recomendacións. E o señor alcalde decíanos no pleno de xaneiro do ano 2017 que na súa época anterior como alcalde eu explicaba aos meus concelleiros que non levantaba reparos, que nos producira que os pagara do seu bolsillo. Decíanos vostede que os que fan a alloada que o emenden no pleno. Eso decíanolo vostedes, señor alcalde. Entonces, como aplicamos as verbas a estes expedientes? Bueno, pois facían moi ben os deberes e chamábanos a atención e dábanos un tirón de orellas porque durante o noso mandato totalizaban en os reparos en 200.000 euros. E hoxe traen 200.871,91 euros de facturas reparadas. Entonces, nos sufrimos a implementación da lei de contratos, a posta en vigor, con todo o cambio de criterio. En aqueles datas, ustedes decíanos que eso era incompetencia nosa, e nós decíamos que era unha lei que nos estaba encorsetando e que non estaba pensada para as entidades locales. En que cambiou os termos? Nada, resérvome para o segundo turno, sin problema. Gracias. Ben, Paz. Abelino ten que pagar todo de feira de... Paz. Ben, quixera empezar a miña intervención dicindo que, evidentemente, aínda que esta intervención non sexa desexable, nin sexa... Continúa. Non sexa desexable, nin sexa cómoda, si é responsabilidade traer estas facturas aquí, porque non pode repercutir nas empresas sobre as que se levaron e se poderon levar a cabo os eventos que se fixeron. E, pola contra, as actividades veñen a cubrir os gastos lexítimos que están reflexados nestas facturas que se levaron a cabo no seu momento e, polo tanto, o que sí ten de positivo é que repercutiron beneficios moi positivos
pois para Lalín, sobre todo pois na hostelería. Con respecto ao SAF, decirlle que temos o orzamento, e é unha travería, agora aquí neste momento, no transcurso de 2 horas, convocar un pleno extraordinario e traer o expediente do SAF. Sei que non vai a ocurrir porque existe un compromiso de trasladarlo a vostedes como portavoces e analizalo con ustedes. O pliego do SAF está totalmente rematado, está totalmente calculado e estamos cos precios xa que se poderían sacar nesa licitación. Non nos trouxemos, como habíamos acordado con vostedes ao pleno anterior, ao pleno do mes de marzo, porque nos parece que os precios que son o resultado dese estudio económico... O pleno de marzo é hoxe. Pleno de febreiro, perdón. Sí, pleno de febreiro, que habíamos acordado, efectivamente, era o pleno de febreiro, pero están calculados os costes, pero nos parecen unhas cantidades estratosféricas o que sale ese resultado. Por iso que a falta de que hai un acordo a través da FEN, que creo, sin dúbida, o afirmo, que é quen nos ten que regular o SAF para os concellos, porque senón estamos nas mans do que as empresas do sector queren aplicar. Iso foi a decisión que tomamos, dar un pelín de margen e non traelo ao pleno de febreiro. Pero está, se vostedes é o que lle preocupa que este goberno non ten a tarea feita dese pliego, o que lle dixen antes, nun par de 2 horas podemos convocar o pleno e traelo aquí. Entón, teñan a tranquilidade que no pleno do próximo mes de abril traeremos ese pliego. Antes o analizaremos con vostedes e tomaremos esas decisións. Si salimos polo precio que temos ahora mismo, que xa lles anticipo que está por debaixo, o que estamos ahora pagando está por debaixo dos 30 euros, pero na nova licitación superamos, nalgúns tramos e nalgúns servicios, superamos e con creces o precio dos 30 euros hora. Nos parece fora de lugar totalmente, pero a falta de un regulamento ao que todos os ayuntamentos nos poidar fose o desexable que nos igualásemos no precio, pois así estamos con un servicio que en breve vai se facer totalmente inasumible para as administracións, en este caso para nós, para as administracións locais. Nada máis nesta intervención. Gracias, Paz. Turno para Paco Vilariño. Bueno, mire, o informe da interventora respecto a este recoñecemento de pagos, na súa conclusión di textualmente: procede a emitir nota de reparo por non seguir o procedimento de recoñecemento de obrigas baseándose na omisión de requisitos ou trámites esenciais e na insuficiencia de medios. Eu, de verdade, non sei como políticamente non lles cae a cara de vergonza. Insisto, calquer concelleiro pode pasarlle nunha actividade, pode pasarlle un ano, pero repetitivamente é, desde logo, un escándalo. O tema do SAF é un escándalo. Como poden dicir vostedes agora aquí que si queren facemos un pleno extraordinario en 2 horas para aprobar o do SAF? Home, eu creo que é unha tomadura de pelo. Levan anos con este tema. Desde logo tiveron tempo de sobra a sentarse con nós e, insisto, e con outras partes que saben cal é a nosa opinión, que se teñen que sentar por ser partes evidentemente fundamentais e afectadas por este pliego, como poden ser as traballadoras, onde hai desde logo moitísimos usuarios e usuarias afectadas. E mire, o que non lle mercamos desde o BNG é o do prezo. Por qué? Porque por culpa de vostedes, por ter retrasado tanto esta licitación deste servizo, todos os lalinenses imos pagar moito máis por este... Sí. Eso é mentira, e ti sábelo. Bueno, empezamos con as interrupcións. Imos pagar máis cando saquemos o pliego que pagamos agora. Imos pagar máis, desde logo, hoxe en día págase moito máis,
que si isto se sacara o ano pasado. Ou iso tamén é mentira. Sí, porque a empresa renunciaría. No, Sí, porque a empresa votaría teríamos sacado un pliego, señor alcalde, en tempo e forma que tería uns prezos como outros concellos que o fixeron, que se iría ao longo dos anos de licitación, da adxudicación, moito menor. Non me discuta o que obviamente non é discutible. Por lo tanto, nós insistimos e estamos, aínda que non creemos desde logo que esa licitación, dixémoslle en varias ocasións que ten o noso apoio para facer o mellor pliego posible e que conta con o noso apoio. Agora, home, desde logo, o retraso injustificado que están facendo é, desde logo, a todas luces indefendible. E mire, señora Teniente Alcalde, vostedes se como os marrós que non lle corresponden. Non me doi dicilo. E a interventora, desde logo, xa non sei nin o papel que ten nesta casa. Pero que todo o que se dixo aquí, de Feira Deza, non teña resposta nin consecuencias, é impresentable, de verdade. Gracias, Paco. Turno para Alba Forno. Bueno, moi breve. Evidentemente, Paz, que as empresas que fan os traballos ou que fixeron os traballos non se poden ver prexudicadas pola súa mala xestión. Iso é así, pero é que a súa mala xestión, e falo concretamente do caso da organización de Feira Deza, é algo que se repite no tempo, porque levan vostedes 6 anos organizando Feira Deza e levamos vendo todo este tempo como se pagan as facturas anos despois, nalgún caso, meses despois, sen seguir os procedementos. Bueno, no caso do SAF parece que nos reta a vir a un pleno extraordinario. Eu digolle que nós non lle temos medo ningún, iso non é o que nos preocupa en realidade. Vostedes levan un ano e pico para sacar unha licitación. Creo que nós tendemos a man desde o primeiro momento con este tema, ollo, pero creo que tamén levamos bastante tempo agardando a que isto salga adiante e preguntando polo tema, quedaron nunha cousa, non a cumpliron. Creo que ata agora foron bastante consecuentes. E o que nos preocupa, bueno, é que saquen a licitación adiante e que saquen do mellor xeito posible, que se dé o servicio como se debería aos veciños e veciñas e que as facturas do servicio de axuda a domicilio non sigan vindo a pleno saltándose os trámites esenciais, que é o que leva acontecendo máis dun ano coa súa boa xestión en materia económica. E remato. Gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. Bueno, pois vemos aquí que, aparte dunha xestión económica e contractual pésima, falta humildade, porque eu creo que, en vez de ter así unha actitude prepotente, creo que se o fixera desde un xeito construtivo que sería moito millor. Porque, en primeiro lugar, o contrato do SAF dinos que en 2 horas o pode ter convocado pleno extraordinario. Nós, por parte da oposición, non temos problema en traballar para estudialo, porque, aparte, nós ofrecémonos todos a estar aí ao seu carón para coñecer ese pliego. É dicir, entonces non nos veña dicindo que agora se retrasa por nós, cando nós nos ofrecemos a estar para tramitalo. Iban a traer ao pleno de febreiro. Non o traen e botanlle a culpa a que había traballadores de vacacións. É que está grabado nas actas, é que non teñen, vamos, é que nin memoria do que din. Entonces, cando eses traballadores deixaron os deberes feitos antes de marchar e antes de rematar o ano. Entonces, escúdanse en calquera excusa para ocultar a súa inoperancia. Despois, dinnos que o traen aquí porque perxudicarían as empresas. E cando estaban na bancada da oposición decían que facían o teatro de levantarse e todo o demais, decían que non nos culpen a nós, decían vostedes, de que non cobren. E aquí están facendo reiteradamente contratos nulos e non por falta de contratación e ter un embudo en contratación que nós tiñamos porque houbo que adecuarnos e a cada pleno traíamos un contrato e baixaban as facturas reparadas e anunciábamos os contratos do seguinte mes, cousa que vostedes non fan. Anúnciano e nin siquiera son capaces de cumplir. Entonces, esa é a diferencia. Entonces, non... E agora veñenos dicindo que é para non perxudicar. Claro, non é para non perxudicar. É que non pode haber un enriquecimento injusto da administración. Decíamolo antes e seguímolo dicindo agora, porque se algo somos nós é coherentes, que é o que lle falta a vostede. Gracias. Moitas gracias. Pois para rematar o debate destes 2 puntos, quero pontificar
algunha cousa para que quede claro, porque dá a sensación de que o facemos así porque nos é máis cómodo, e non. Facémolo así porque non temos outra maneira. Señora Varela, dice vostede que nós dicíamos, leo aí textualmente o que eu decía como portavoz cando era jefe da oposición. Ben, é certo, eu hasta o ano 15 non levantei prácticamente ningún reparo. Eu non mentía. Agora teño que levantalos. De verdade. Porque eu non levantei. Cambiou a lei e despois vostedes tiñan que levantalos, claro, normal. E agora tamén os teño que levantar. Pero eu que dicía daquelas é que eu non levantara ningún reparo, e era certo, porque non levantaba ningún reparo. Sí que os tiña levantado. Ca anterior lei. Levantei, ao mellor igual levantei na miña vida unha dúcia, ou pouco máis. Pero agora cambiou a torna porque xa lles dixen o corset que nos fixeron desde o Ministerio, tanto Montoro como a Montero, que nos teñen feito. Mira, telegráficamente, con respecto de Feiradeza, mea culpa. Eu falei que a conselleira non tiñamos cartos para o que queríamos facer en Feiradeza. Feiradeza é un evento que vale a pena sobradamente gastar o que gastamos aí, sobre 27.000 euros, vale a pena, porque é un dos mellores eventos de Galicia, está entre os 3 mellores de Galicia de eventos gandeiros, entre os 3 mellores de Galicia, non calquera, entre os 3 mellores de Galicia, por lo tanto, vamos a ir mantendo. Eu falei que a conselleira, que teño unha boa relación, e dixenlle, mira, non temos moitos cartos este ano, pois a ver se nos pudera dar 27.000 euros. Dixeronme que o iban mirar, e eu mandei a Belino tirar para diante. E só nos deron 9.000, e Feiradeza fíxose, por lo tanto, hai que pagala. Por lo tanto, non pasa nada. O sea, xa bastante nos dou. Mellor é que nos deron os 27, dou nos 9, xa bastante nos dou. Eu contaba cos 27, si, dou nos 9, eu non lle podo chorar nada a Conselleira de Agricultura, nada de nada, ao contrario, tiña que tela na gloria. Por lo tanto, non hai ningún problema. Esa é a verdade o que pasou con Feiradeza. Gastamos 27 e deron nos 9, punto, contábamos con 27. Entón, a culpa non é da Belina, a culpa é miña que dixen tira para diante. Sabedes que eu, cando teño claro unha cousa, tiro para diante. Ás veces tamén me equivoco, pero tiro para diante. O normal é que pagáramos, pero non pagáramos porque non nos deron. É que foi culpa nosa, pero que queres? Eu non digo nada, pero pagar hai que pagalo. Por lo tanto, non é culpa da Belino, que xa está escocido co tema de Feiradeza, xa lle tiña eu dado caña e dixo, non gastes máis do que teñas. E a culpa foi miña neste caso, vale? Que dixen para diante, contando que iban vir 27 de Agricultura e viñeron 9. Pero bueno, porque a Agricultura tamén ten que valorar que non é o mismo o que fan ali con 2 vacas ali do país en tal sitio, que non vou poñer nombres, pero que os hai, non pode ter o mismo que a Feiradeza, que é outro nivel. Entón, debía haber tamén eventos de primeira, de segunda e de terceira. É como as feiras gastronómicas. Todos queren cobrar como ao cocido, pero non son todas como ao cocido. Olla, nos dan uns 40.000 euros, sí, os outros algún dañe 5.000, sí, pero non poden comparar as feiras. Por Feiradeza non se pode comparar ca feira de Cuspedriños de Riba, se que hai, a ver se vai haber feira en Cuspedriños de Riba, non. Quero dicir que non se pode comparar, por lo tanto, que quede claro. Entón, mea culpa. Segundo, o SAF. O SAF, eu tamén tuve algo de culpa, pero por bo, porque na última reunión que tuvemos da Comisión Ejecutiva da Mancomunidade, miramos o día 1, Pepe, empeza a funcionar o novo equipo que fixemos. Agora temos un equipo permanente para o Concello de Lalín, todo ano, e outro para os outros 3 concellos. Co cal duplicamos, bueno, no caso de Lalín, case triplicamos o uso que vamos ter. E tamén falamos da posibilidade de mancomunar o SAF. Pero polo menos sacalo, despois xa viran á baixa, non? Pero, oye, o do SAF, estimada Alba, o do SAF, recordo sempre unha vez máis que somos os paganinis dunha mala xestión dunha lei que fixo o PSOE, porque eu recordo e repítolles que a primeira vez que fun a Moncloa, non, a segunda vez que fun a Moncloa na miña vida foi porque nos chamou Zapatero a executiva da FEN e dixonos que os alcaldes non iba, os concellos que non iban pagar un peso, que iba a pagar a mitad ao Estado e a mitad á Xunta. Foi o que se nos dixo. E a día de hoxe estamos pagando nos case a mitad. Que eu tamén, xa vos digo, que eu estou analizando, eu non vou facer cousas ao tuntón, nós vamos agora a licitar o SAF, como ten un déficit do 50% máis ou menos, non? Eu vou mirar se podo emprender accións judiciais, porque xa me chegou hasta aquí. E se podo aprendelas, preguntei ao secretario, estámoslo vendo, eu son capaz, porque non é competencia nosa, é que é unha competencia impropia. Por lo tanto, eu son capaz de denunciar ao goberno do Estado porque nos engañou. Ao mellor non ten recorrido, pero eu denuncio. Además, como hai acta donde nos recibiron un Moncloa e nos dixeron que non íbamos pagar un peso, eu teño unha forza moral
para ti. Porque agora non é que paguemos un peso, é que pagamos a mitad do que vale o servicio, ou máis. Agora se o sacamos a 28, ao mellor igual non lo colle unha empresa a 25 ou por aí. Que, Paco, estamos pagando menos do que pagaríamos se sacáramos a licitación, xa verás. Pero, bueno, eso é fariña outro costal. Entón, eu vou mirar, o SAF ímolo sacar, vai vir ao próximo pleno, ímolo sacar o Concello de Lalín en solitario, e vámoslo adxudicar á empresa que se presente, lóxicamente, a que cumpla, pero eu vou mirar se ten recorrido, e se ten recorrido vou non ejercitar accións legais. Por que? Porque non hai que... O que non nos poden é cargar con todo, o que chaman competencias impropias. Entón, oye, eu vou non analizar jurídicamente, e se eu dixen ao secretario, e se hai que contratar a Garrigues, contratámolo. Porque non é normal que nos teñamos... É que a nos costanos sobre 400 e pico mil euros, que é unha barbaridade. Cantas pistas facemos con eso, que iso si é a nosa obligación, e nesto non tiñamos que pagalo nós. Porque temos que aguantar a vela de outro pau. Ou porque cada pau que aganta a súa vela. Por lo tanto, eu son consciente de que é un problema para todos os concellos, é un problema que lóxicamente, tiña que implicarse a FEN e a FEGAN, e entón a ver o que sale. Pero, en todo caso, non é culpa nosa, e sí que é culpa de facer unha lei donde non se valorou económicamente o que custaba. É moi bonito facer leis, e por non lle poño con que facelas. Ese é o problema o que pasou co SAF. E termino dicindo que Paz leva moito tempo traballando nese pliego, e o pliego noso é eu creo que vai perfilado por activa, démoslle voltas por todos os lados, ou déronlles. E, por lo tanto, tes ti razón, Teresa, de que vai haber recursos, case seguro, nese mundillo vai non saber case seguro, pero para que non nos houbera, fomos mirando as aristas que podía ter e limámolas todas. Inda así poñeranlle pegas, pero é un pliego, eu creo que ben feito. E aí hai que felicitar a Maripaz, porque, aínda que é a súa obligación, dá moito traballo, e son moitas as rinos que se levan feito. E despois tamén non dixeron nada, pero, ben, por exemplo, que van 7.000 euros, 6.900, do mantemento da actividade contable. Home, parece un pouco ilóxico que o Departamento de Intervención que traiga unha factura a reconocimiento. Por que? Porque chegou nosa factura o 30 de diciembre. E xa non contábamos con ela. Entón non queda máis remedio. Pero tamén é porque a empresa se retrasou. Sabedes que aquí, agora acabáronse os retrasos de Fenosa, porque xa agora xa está nunha empresa. Acabáronse, fomos limando un montón de cousas. Agora se limámoslo do SAF, e acábase co de Feiradeza, e para o ano miraremos de a ver se na Xunta non podemos quitar máis, pois, bueno, eu creo que limamos moitísimas cousas. De entrada limamos o de Telefónica, limamos o de Fenosa definitivamente, que non era pouco. Así que estamos facendo un esforzo grande. Ou que pensan que nos é ilusionante traer aquí ao pleno estes puntos? Nin eu prefería non traer ningún. Se o traiga porque non me queda outro remedio. Porque senón incumplo a lei. Por lo tanto, pero que quede claro que ten toda unha explicación. Ten toda unha explicación. E ás veces é botarlle demasiado peito, sí, pero eu sempre o fixen. E levo 31 anos facendo e case sempre me saleu ben. Eu contaba con máis subvención da Xunta, pero por culpa nosa, pois, non levamos tanta subvención. Pero ainda así levamos tanto como o Concello que máis levou en temas de feiras. E defendo a Feira 10, e defendo meter as vacas no Lalín Arena, e defendo todo o que ten que ver con a gandeiría, inda que ás veces non estemos de acordo todos con ela. Votamos entón por separado. Primeiro votamos o punto 3 e depois votamos o punto 4. Imos co punto 3, votamos o punto 3. A ver, perdón. A ver se vai agora. Tamén nos dicías ti, Teresa Varela, que estes reconocimientos que é ilegal votar en contra. Dicíalo ti. Vale, de acordo, pero vos erades un goberno que dicíades que non se podía votar en contra. Si se pode. Os o Bloque están votando en contra, por tanto, si se pode. Que non se debía. Bueno, pois aí o tes. Da miña época e da nosa época de goberno viña a factura validada polos técnicos, que agora en moitos casos ni siquiera cumplides. Vale, votos... Se queres seguimos falando, porque, ben, abrindo veloz, que
Non, se eu, a ver, eu non lle reprocho nada que voten en contra, por min que voten o que queiran, está no seu dereito. Simplemente que, eu digo o que dicías ti, votos emitidos 21, a favor 12, non 5, só o bloque, abstencións 4 de compromiso, queda aprobado por maioría. Imos co punto 4, volvemos a votar. O mínimo resultado, votos emitidos 21, 12 a favor e non 5, só é bloque e 4 abstencións de compromiso. Vamos co punto 5. O punto 5 crédito extraordinario, expediente de modificación de créditos. Este é para unha pequena expropiación dunha carretera que está facendo a Diputación ali na curva. Sí, vale. É para unha expropiación que está facendo a carretera, vaise facer ali na, sabedes onde é Pontasneiro, ao pasar o Pazo de Liñares, onde hai ali unha granxa de perdices non, de galiñas, de cuellos, de galiñas. Ali quedou moi estreito e hai que expropiar os terreos. Entón eu chegará a un acordo coa Diputación donde eles fan a expropiación e marfan a obra, e nos pagamos o resultante da expropiación, que é pequena cousa, canto? 6.000 euros ou 5.000? 5.000 euros. Entón é para ampliar a carretera ali, que vai de Prado a Vilatuxe, é para ampliar a carretera ali nesa curva, bueno, facela máis razonable, mellorala un pouco, sobre todo na entrada da parte de Prado, non xa tanto da parte de Cristimil. Hai algunha intervención ou non? Vale, votamos entonces. Esperamos por Paco ou... Vale, entón, vale, votos emitidos 19, a favor os 19, abstención técnica de Paco Vilariño e Medela que tuvo que ausentarse, e queda aprobado por unanimidade. O punto 6, maioría. O punto 6 é a declaración especial de interés e utilidade da bonificación do ICIO a residencia das Dores, que todos coñecedes, e fai obras de vez en cando. Entón, fai obras e sempre se lle bonifica ata o 95% que é o que marca a lei en cousas de interés social, etc. Entón, é bonificarlle, están facendo ali unha pequena reforma de 200.000 euros, e é bonificarlle a parte do ICIO, que serían 4.000 ou non sei canto. Bonificarlle o 95%. Hai unha intervención neso? Non. Votamos entón. Non me sale, César. Atascou. Sí, a ver se ven Alberto, se está. Está aí. Alberto, non vai isto, a ver como... Damoslle aí alguna cousa? Damos igual, aunque non salga. É verdade, yo te lo voto. Aquí están pulsados, ¿no? Ahora aí, parece. Ariana, falta o teu. Pois aquí non sale, Aquí non me sale. Aquí sale que falta Paco, Ariana e Medela. E Ariana está. E a Ariana ali sale que sí. Bueno, pois anoto a César. Votos emitidos 19, a favor os 19, apróbase por unanimidade. Imos co punto 7. Modificación puntual de relación de postos de traballo. Resolución de recurso de reposición. Interves ou... Sí, nada, moi brevemente indicar que este expediente trátase de desestimar íntegramente o recurso de potestativo de reposición presentado tanto pola educadora familiar
como por a técnica de recursos humanos, porque solicitaban que se lle asignase un complemento de destino a un complemento específico superiores aos que tiñan asignados. Entonces, o que traemos neste expediente é esa desestimación. Moitas gracias. Alguna intervención? Alba, Adriana, tes a palabra. Oi, que concho. Xa está, Adriana, tes a palabra. Nada, é moi breve, que, bueno, no seu programa electoral traían a nova RPT, seguimos esperando por ela, estamos coa de 2009, non se cumpriu o compromiso, como outros moitos compromisos que viñan nese programa electoral. Bueno, estamos cunha RPT de 2009, fai 16 anos, e isto, aparte de mala práctica na contratación de persoal, dá un pouco que sospeitar que xa a contratación de persoal non sexa por necesidades, senón, necesidades do goberno, senón necesidades do Partido Popular. Entón, simplemente recalcar que son horas de cumprir os compromisos, nada máis. Gracias, Ariana. Turno para Alba Forno. Eu, antes de meterme neste tema, antes que non quería pedir tempo, a colación da competencia impropia do SAF, que falaba antes, pola que o Concello paga eses 500.000 euros que lle doen na alma cando van para atender os nosos dependentes, estaría ben que tamén valore que demandar á Xunta de Galicia por esa competencia impropia pola que pagamos case 700.000 euros que van para o Conservatorio de Lalín, que tamén é unha competencia impropia. Pero é distinto, que tamén é unha competencia impropia e habría que ver cantas pistas se farían con eses 700.000 euros. O Conservatorio dámolo por... Escoita, o Conservatorio dámolo porque queremos, inda que queremos, pero é que o SAF témolo que dar a narices, esa é a diferencia. O Conservatorio dámolo porque queremos. Nós hoxe, que non vai a ocurrir, pero se pechamos o Conservatorio non pasa nada administrativamente, pero o SAF temos que dalo. Se é diferencia, o SAF é obligatorio e o Conservatorio non, inda que sería un marrón, cerralo, podíamoslo cerrar, sin embargo o SAF non podemos cerralo. Se é diferencia. A mí pareceme ben que non se poida deixar de dar o servicio de axuda a domicilio. Supoño que os veciños tamén. Entrando no tema, unha vez máis estamos con temas de RPT ou modificacións a voltas en vez de traer a nova RPT, que é o que deberían estar facendo e que, por certo, que quedaron de facer non nesta legislatura, senón na legislatura pasada. Vai alá, unha media. Fai uns días víamos na prensa un titular que era que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia anulaba a adxudicación da praza de coordinador deportivo do Concello de Lalín. Isto xa o tratáramos en pleno, nós xa falábamos das posibles vías judiciais, das numerosas alegacións, como no caso que nos ocupa as alegacións tamén, pero, vostedes a estas cousas fan caso omiso, incluso tendo, como naquel caso, informes en contra bastante claros, ademais do secretario, e, a súa desfeita en materia laboral estálle custando moito diñeiro aos veciños e veciñas e vemos como lle seguirá custando diñeiro aos veciños e veciñas e creo que deben poñerse mans á obra e pregúntome cando vai a vir a RPT dunha vez e quen vai asumir a responsabilidade de todo o que está acontecendo na vía xudicial e do que está por acontecer nos tribunais. E remato. Gracias, Alba. Turno para compromiso. Teresa, tes a palabra. Recoñecéndolle que como alcalde ten vostede para cerrar os turnos, eu xa lle pedín varias veces e volvo a reiterar hoxe que si nos nombra, que despois nos dé a palabra para poder contestarlle. E se non introduzca novos temas de debate cando despois nós non temos voz. Para non facer o mismo que facía vostede e coller e enlazar no seguinte punto que non íbamos intervir e aproveitar ese tempo para falar do anterior, porque nós eso tamén o sabemos facer, pero como daquelas tamén non nos parecía demasiado ético, pois agora non llo facemos. En canto a ahora xa entrando ao asunto que temos de debate, a súa política de persoal nunca foi boa, foi sempre nefasta. Nunca estudiaron a adecuación na contratación, prorrogaron contratos do xeito que o prorrogaron, porque o momento daquelas permitía, hoxe non é o mismo. Entonces, vimos estes días na prensa como TSJ lle tombaba o de coordinador deportivo. Sí que vemos os distintos recursos que houbo sobre a RPT. Entonces, sí que temos que manifestar un descontento total e absoluto sobre a xestión dos asuntos de persoal por parte do Goberno.
porque isto, as súas accións e as súas decisións están afectando non só moralmente os traballadores, porque á vista está que teñen a velantía de interpoñer os recursos con todo o que iso conlevará, pero tamén están a menoscabar a prestación de servicios, porque vemos como baixas de longa duración non as están cubrindo. Na nosa época, nos sacamos bolsas das que vostedes se beneficiaron para cubrir determinados postos. Si é ben certo que non había bolsas para todos os departamentos nin para todas as áreas, pero que agora non as sacades, seguides tirando das anteriores e non vos ruborizades siquiera. Entonces, cando estaban na oposición, pretenderon darnos leccións de persoal e daquelas eran grandes xestores en materia de persoal e nos tiñámoslle que recordar que a problemática que tiñamos do persoal que viña herdada da súa época. De feito, iso levou a que moitos traballadores desta casa acabaran nos tribunales para que lle reconoceran a súa plaza e esta plaza fora adscrita á RPT antigua. Nós íbamolo facer, pero o tempo foi o que foi e non nos chegou para poder solucionar. Agora asegúrolle que a nosa praxis iba a ser totalmente distinta a que están aplicando vostedes. Entonces, neste punto, ímonos abster, pero en base aos informes técnicos que están no expediente, non porque isto sirva para aprobar a súa praxis en materia de personal, todo o contrario, que estamos totalmente en contra. Ben, eu, se interveño, teño que facer referencia ao que dixestes vos, senón non ten lógica ningún. Entón, por esa regla de 3, interviré eu, volverías a intervir vos, volvería a intervir eu, sería ou non acabose. Son as reglas do xogo, Teresa. Pero, bueno, non vou a discutir contigo, con vostede, entonces xa non interveño e listo, votamos. Falta o teu voto, Paco, e máis o de... Si, falta. Votos emitidos 20, a favor 12, non 0, perdón, e abstencións 8 os grupos da oposición. Ratificación do recurso de reposición referente ao antigo centro de saúde. Ben, isto non a defender eu porque son o que teño, o que estou levando a negociación e, por tanto, xa vos conto de que vai. Este recurso imos poñelo igual para adiante, sabendo que o recorrido é incerto, probablemente non sexa un final feliz, pero podolles asegurar que en palabras de xente que falei do Ministerio lles encantaría que o ganáramos, pero non vai ser así probablemente. A ver, o tema é que o centro de saúde, a min gustaríame que volvera ao Concello, pero como propiedade, non como cesión. Porque, se ven como cesión, que non hai ningún problema, porque eles o que non queren é ter inmuebles, eles cédenlo encantados, pero o problema é que cada vez que faz unha obra, pois perde a feitura. Eles deixanche facer a obra, pero perde a feitura. E despois sigue sendo deles. Entón é un pouco inxusto, non? Recoñecido por eles mesmos no Ministerio que era inxusto. Hai unha lei do ano Catapún, xa da época de Franco, e logo modificouse xa na democracia, pero parcialmente, donde di que cando un concello cede para un fin determinado un solar para facer unha obra para un tema social, como foi o caso de Lalín, que cedeu o solar ao Concello de Lalín para facer o Ministerio, para facer o centro de saúde, dice que se deixa de prestar ese servizo, que volve pasar ao Concello o solar máis o centro, máis a obra que haxa ali. Que ocorre? Que poñen unha cláusula leonina, ilegal e inmoral desde todos os puntos, e é que se pasan 31 anos, queda todo para o Ministerio, e Carballeira, que foi o que pasou na estrada máis en Lalín. E despois, se queres telo en propiedade, comprarlo e pagas, o 50% é teu, e pagas, ou sea, ti pagas 2 veces.
que, por certo, obviamente, vou a preparar unha iniciativa nese sitio para instar ao Goberno a cambiar esa normativa. A nivel de Senado, me refiro. Entón, os propios do Ministerio, que me recibiron que non podo ter máis que agradecemento para eles, díceme que, claro, que a lei está así, porque dixen, mira, esta é unha lei totalmente injusta, porque, mira, cando vos nos cededes un terreno a nós, fagamos o que fagamos, nunca volve para o Concello. Así, ti Ministerio, cederme un terreno ao Concello para facer calquer tema social. Eu fago, e resulta que aos 30 anos sigue sendo teu. Ou sea que esta cousa non aplicada na doble dirección. Ou sea, se o Concello quen cede, quedades vos con el. E se o cede o Ministerio, non vos quedades. O Concello nunca se pode quedar con el. Entón, hai aí, obviamente, unha cousa, un agravio comparativo total, é que eu vou intentar pelexalo, pero en todo caso, o que vamos facer importante na parede de atrás, o que propoño é que nos estamos dispostos a recibilo como está, se os cartos que vale arreglalo non lo dan a nós. E así xa facemos unha cousa totalmente distinta. É dicir, xa facemos a obra, facemos a parede nova, pero, ao mesmo tempo de facer a parede nova, xa facemos outras obras no interior para condicionalo para, sabedes que vos nos levamos no programa noso electoral, facer aí un centro integral donde podemos xuntar un centro de día e máis unha guardería, que agora fai falta. Entón, con esa idea, andamos. Eu, sabedes que procuro... A ver, falamos... Nos no noso programa iba facer no antigo ambulatorio un centro interxeracional. Ese é o que levamos no noso programa. Queres cuestionar... Pero, Paco, queres cuestionar ti o noso programa? A ver, Paco, non me interrumpa, só. Despois douche a palabra. Digo que eu procuro non intentar arrimar asco a nosa sardiña do Concello, faltaría máis. Entón, pois, bueno, outro día que para min debe ser a primeira vez que veu dunha maneira oficial o Concello de Lalín, Yolanda, díxome se necesitaba algo de Madrid, e dixen, pois sí, pois mira, casualmente necesito que... Ela comprometeuse, voulle mandar para lá todo o expediente, e xume que iba a intentalo. Díxome que falaba ela ca ministra. Bueno, por se fala ela ca ministra, en principio quero yo agradecer. Entón, aquí a cousa está a tres bandas, é dicir, agora o mesmo ambulatorio está da seguinte maneira. O Estado está disposto a cedérnolo en uso. Eu quería que non lo cederan en propiedad, pero se non se cambia a lei non se pode, vale? Por que? Porque o que fagamos ali sigue sendo do Ministerio. Mirad, a última aberración é que, creo que é en Vigo, non estou seguro, en Vigo había un centro do Estado e cederonllo a Xunta de Galicia para facer os xulgados. E a Xunta tuvo que tirar o inmueble a facer os xulgados ou algo así. Pois tuvo que autorizarlo, pero os xulgados eses novos que se fan son propiedade do Estado. Unha cousa ilóxica de todo. Imaginadvos que nós, ahora mesmo, cedénolo. Entón, nós temos unha subvención europea ou que sea, tiramos o ambulatorio vello e facemos un edificio totalmente novo. Ese edificio totalmente novo, como está cedido o uso, sigue sendo do Ministerio, non é do Concello de Lalín. Aí é onde está o problema. E, obviamente, hai que facer obras porque o ambulatorio, tal e como está, non nos vale para o que nos queremos. Entón, así é como está o tema, que sepades que estou en ardua negociación, fun ver a subdirectora xeral do Goberno do Estado, mellor disposición imposible, pero hai as ataduras legales que hai que cambiar, e que hai que intentar cambiarlas. A Xunta ten que arreglar ese inmueble e devolverlle ao Estado en perfecto uso de conservación para que o Estado non lo deixa a nós, e eu pretendo, para aforrar tempo, a cuadratura do círculo que moitas veces saleume ben, que é que nos den a nosos cartos que costa arreglalo e collémolo tal como está. É unha opción boa para Lalín, porque senón, eso retrasase no tempo moito tempo. Entón, ese é como está a negociación do centro. Mentres tanto, hai un pleito que ímos poñer de reposición. É dicir, nós dixémoslle, devolvédenos o centro en propiedade.
porque entendemos que temos que fazer a obra e que queremoslo en propiedade, porque o que vale máis dese centro case é o solar, vale máis que o propio edificio. Entón, porque además o edificio está regular. Entón, ao final, o que está pasando é que eles o que me din, eu dixo, mira, eu teño un pleito plantexado, dixo, prácticamente, se o ganas non pasa nada. É dicir, o Estado ten 4.000 inmuebles nas mesmas condicións que os nosos. O único que teñen é un problema de ocupación, de ocupas, etc. Entón, estamos negociando de tres maneiras. Obviamente, nós, se non hai outra fórmula, vamos a pedir en cesión, se non hai outra fórmula. E aí vemos dúas, que a Xunta o arregle e o de ao Estado e o Estado que non o cedanos, opción 1, opción 2, que a Xunta non o arregle e que nos den a pasta. Iso é como está, por iso seguimos co recurso, tendo en conta de que xa vos anuncio de que este é un recurso que probablemente non chegue a bon porto, que non creo que ganemos, pero que sepades que está basado nunha lei leonina e inmoral, reconocido polo propio Ministerio. Ben, turnos de intervención. Adriana, ten a palabra. Vou intentar compensar o teu turno de intervención, porque senón... xa fora do pim-pam-pum... Non lle dei caña á Xunta nin ao bloque. De feito, eu pensei que cando chegou Yolanda lle diría sola Yoli cariño. Vamos... Eu sou moi respetuoso, olvídate. Eu simplemente me dixo ela, necesitas algo de Madrid? E eu sí. Bueno, que queres? Voulle dicir que non. Tanto ten, vale. A miña pregunta xa é iso, fora do pim-pam-pum habitual, Ministerio, Xunta, Concello, Lalín versus Madrid, era precisamente saber para que íbamos utilizar ese inmoble, porque recordo un pleno no que se dixo que se iba a facer un centro interxeracional e plenos despois negouse que se iba a facer ese centro interxeracional, xa non era unha boa idea. E a mí o que me extraña é que iramos facer un centro interxeracional cando non necesitábamos centros de día. Eso dixo a Xunta de Galicia nunha resposta que me deu a min que non precisábamos prazas de centros de día públicas porque xa sabía. Non precisábamos prazas públicas... Hai nas privadas. Perdona, non necesitábamos prazas públicas de residencia. Tamén me confirmaron. E o último que me confirmaron é que non necesitábamos prazas públicas de escola infantil porque tiñamos abondas. Temos abondas porque estamos aumentando a escola infantil do Puntiñas, así a triscos, como as casas, un jalponciño, outro jalponciño, pero sí que necesitamos. Entón, agora veñen a confirmar que efectivamente necesitamos prazas de escola infantil públicas, prazas de centros de día e prazas de residencia públicas. E a pregunta é, cando lle mandaron a documentación ao Ministerio, vostedes mandaron unha memoria do que íbamos facer aquí, un proxecto, algo, ou xa foi así de palabra? Porque eu quería, a min gustaríame saber eso. Que nos lo confirme e que nos diga para cando, porque con que sexa para a mesma data que foi ao proxecto do centro de día que se ia facer público aquí, pois... tocarános esperar máis de 10 anos outra vez. Nada máis. Gracias, Ariana. Turno por Osoe. Alba, ten a palabra. Bueno, a ver, este tema. Primeiro, non me quería meter moito en cuestións técnicas... Pensade que estamos falando do tema do recurso. Nós imos lle poñer un recurso ao que nos dixo que non. Ten razón, porque... Eu que fixen foi iluminar... É que eu o que fixen foi iluminar como está o cotarro e o porqué do recurso que sei que non vai triunfar. Dicía que... Bueno, vaime un minuto alá. Dicía que non me iba a meter en cuestións... Non, ainda non. Que non me iba a meter en cuestións técnicas do tema do recurso, pero é que hai unha parte que me chama moito a atención e é que boa parte do recurso xira en torno a que poñen que en ningún momento se insta a la reversión cando mandan un acordo adoptado polo Pleno Municipal do Ayuntamiento de Lalín, e leo textualmente, donde a proposición del Grupo de Gobierno de Lalín solicitando al Gobierno del Estado que acometa el proceso de la reversión gratuita al Ayuntamiento de Lalín del antiguo centro de salud. Entonces, eu creo que, partindo desa base, xa empezamos con algo incoherente. Bueno,
En todo caso, a min sorpréndeme, de verdad, esta doble cara, e falo políticamente, que ten vostede, porque o mesmo que ven hoxe aquí, falando deste tema dun xeito, bueno, por bastante coherente, pois ven outro día cunha atitude totalmente oposta, insultando e dicindo todo ao contrario. Hai 2 anos, dende o Grupo Socialista, xa anticipamos a complexidade burocrática deste tipo de trámites, deste proceso, solicitamos que se puxera en marcha e se iniciaran estas xestións canto antes, pois para garantir que o centro acabara dando servizo aos veciños e veciñas de Lalín, non? Ese día a proposta foi recibida pola súa parte con menosprezo, chamounos de todo, chamounos indocumentados, riuse de nós, chamounos ridículos, que é algo que lle gusta moito dicir de nós. Bueno, utilizou, como sempre, o desprezo e o insulto, non? Supoño que hoxe tampouco vai a desculparse, porque ao final, como sempre, tiñamos razón. E é que, bueno, cualificaron a nosa iniciativa como un chiste. En lugar de apostar polo diálogo, vostede, señor Crespo, optou pola confrontación e o insulto. Pero os feitos demostran iso, que tiñamos razón. E vostede, en vez de iniciar os trámites que nos propuxemos, esperou. E perdemos un tempo, bueno, moi preciado polos seus caprichos. Eu supoño que iso, hoxe tampouco se desculpará. Se o goberno local non estivese entorpecendo este proceso, igual xa estaba resolto. E temos un exemplo, o exemplo de Nigrán, onde o Concello xa está a piques de conseguir a xestión do antigo centro de saúde por 50 anos, grazas ao diálogo e a colaboración institucional, cousa que aquí non temos. Eu non teño problema ningún en votar a favor disto. O que sí que teño que deixar claro é que creo que isto é papel mollado. Primeiro, polo recurso de reposición que se presenta, e segundo, pola información que temos e que obtivemos a través das institucións. E é que a Tesorería Xeral da Seguridade Social non ten constancia de que a Xunta de Galicia lle devolvese o inmoble, como ben decía antes. De feito, o inmoble segue adscrito ao Sergas e a súa devolución non foi tramitada. Entonces, primeiro paso, non poden devolver algo do que non son titulares, o sea, non poden devolver algo que non teñen, como vostede dixo. Ademais, segundo paso, a Xunta non vai a devolver algo que está nun estado ruinoso. Está claro e todos sabemos que o edificio do antigo centro de saúde está a piques de caer, e que non se lle fixo nin mantemento, nin conservación, e é, como dixo vostede no outro pleno, unha semi-ruína. Entón, se pretenden entregalo así, supoño que este proceso se alongará no tempo e quedará bloqueado indefinidamente. E isto é o que non queremos, non? A Xunta terá que facer o seu traballo ou terán que chegar outro tipo de negociacións para que Lalín poida recuperar o antigo ambulatorio. E esa a figura que temos á man e que é unha figura rápida e áxil é a adscripción, que foi o que se fixo en outros concellos, que é un procedimento xurídico bastante áxil e rápido que permitiría obter a xestión por un tempo bastante prolongado, aínda sin cambiar, como decía Crespo, a titularidade. Eu creo que é algo que valería para o noso caso. É o mecanismo que empregou Nigrán e o que se está utilizando noutros concellos. A lei é a que é, pode gustar máis ou pode gustar menos, pero a lei é exactamente igual para todos, non é distinta para Lalín. A Seguridade Social non regala o seu patrimonio porque é patrimonio de todos os traballadores e traballadoras e das persoas xubiladas de España. Como dicía antes, eu creo que hai que tirar pola adscripción. En todo caso, non temos ningún problema en votarlle a favor disto, pero se non se fai o que se ten que facer, vai a quedar en papel mollado. Se as cousas se fan ben e hai vontade de colaboración, eu creo que Lalín poderá recuperar o antigo ambulatorio para o beneficio da veciñanza, e ese é o noso obxectivo hoxe, e ese era o noso obxectivo fai 2 anos cando plantexamos isto e cando vostede se riu de nós. Gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. É que ten que me perdonar e aseguro que estuve moi atento á súa intervención, pero é que entendo que o Ministerio ten que estar tan liado como estamos aquí nestas bancadas, porque usted fala de reversión e de cesión dunha forma totalmente incoherente, porque, mire, dentro do expediente, na súa proposta que trae aquí, vólvenos falar que, tendo en conta a dita resolución resultou ser desfavorable para os intereses municipales, en tanto en conta rexeita a reversión solicitada,
É dicir, é polo que se interpón este recurso de reposición, porque rexeítase a reversión. E vostede non fai falta que yo diga eu, é dicir, isto é un recurso administrativo, o recurso de reposición, que se interpón ante o mesmo órgano que editou a resolución. E vostede sempre nos dixo que non se lle pode meter o dedo no ollo á persona da que temos que conseguir algo. Depende. A según. É verdade. Ás veces hai que meter o dedo do ollo para sacalo a tempo e que cho den. Vale, pois... Eres un experto, Teresa. Pois neste caso está yo metendo e ben, porque fálanos de que el Ayuntamiento ha formulado unha solicitud de cesión. Non, vostede trouxo a pleno un expediente de reversión que votámoslle todos a favor. Entonces xa non coinciden os términos. Que cho aclaro o secretario, Teresa. Bien, e despois vostede di que vostede citámolo e estamos lendo a súa proposta e podémonos ir a outubro do ano pasado cando se aprobou aquí por unanimidade un expediente de reversión do que se lle daba traslado ao Ministerio. Non sei, iso foi o que viña dentro do orden do día. É dicir, lemos textualmente. E despois dinos que inaudita parte o Ministerio é o que di que nos fixemos unha solicitude de reversión. E despois ímonos ao suplico e di que é incongruente o que nos di o Ministerio porque excédese do que nós lle pedimos. É dicir, hai unha extrapetición. Pero, entonces, piden que se acorde un correspondiente expediente de cesión. Entonces, eu creo que está claro que aquí hai unha incongruencia total entre os distintos documentos e distintos informes que hai no expediente. Pois, se vostede está negociando, por que non o facemos dun xeito construtivo e facemos un acordo plenario novo no que quede claro que o que solicitamos é a cesión o que vostede queira, pero que vostede non pode mesturar cesión e reversión, porque agora, se vostede non quere solicitar a cesión polo que falábamos antes, de que despois perdemos todo o obrado, entonces, ante que término estamos? Hasta cesión ou reversión? Vale. Claro. Quere falar o secretario? Vamos a ver. Neste expediente, o ano pasado... Está sin micro. Está sin micro. A verdade, sí. O ano pasado houve dous acordos. O primeiro acordo que tomou o Pleno foi a cesión gratuita ou a adscripción, no mes de setembro. Ese acordo plenario remitiuse á Tesorería Xeral da Seguridade Social e non respondeu. E como non respondeu, posteriormente o Pleno do Concello adoptou un acordo de reversión. Ese acordo de reversión remitiuse e contra a negativa desa reversión formulouse este recurso de reposición que agora trátase de ratificar. Pero a cesión gratuita ou a adscripción está pedida e non está resuelta, non está contestada. Vale. É a primeira. Pero a ver, que me entendeu. Vamos a ver, aquí hai unha revisión dun acordo adoptado polo Pleno Municipal do Ayuntamiento do Concello de Galín, donde o expediente que se lle remiteu ao Ministerio... Esta foi a segunda petición, a reversión. Foi a segunda. Primeiro pedimos... É a segunda. Primeiro pedimos... É que non creo que sea tan difícil de entender para os que queiran entender. Primeiro pedimos a cesión ou a adscripción, vale? E non contestaron aínda a día de hoxe. Como non contestaban, para meter un pouco de dedo no ollo, pedimos a reversión. E esas sí contestaron. Vale? Dicindo que non. Vale? Está aclarado. É que cambian, non é tan difícil de entender. Primeiro pedimos cesión e adscripción. Non contestaron, inda a día de hoxe, vale? Entón, como non contestaban, pedimos a adscripción. Perdón, pedimos a cesión. Perdón, pedimos a reversión. E aí si contestaron dicindo que tururú. Vale. Se nós temos claro, que non o ten claro é vostede, e pretende nos dar leccións. A ver. Esa é outra da cuestión. A ver, vamos a ver. Dixo o señor secretario, vostede pideu a reversión. O Ministerio... Non, ao revés. Vamos a ver. A ver, deixa de falar ao secretario, que o aclare el. Pero, a ver, por favor. É contra a reversión. É contra a reversión. Contra a reversión. Pero a cesión ou a adscripción que se fixo a primeira petición non respondeu a Tesorería Xeral da Seguridade Social. Contra a primeira, a cesión ou a adscripción non respondeu a Tesorería. A ver, que parte non se entende? É dicir... E como non respondeu, non podemos ir todavía, estamos esperando a que se... Eu eso entendo perfectamente, non fai falta que... Eso entendo perfectamente. Pero
A ver, Alba. Remiteuselle ao Ministerio o acordo de... Os dous acuerdos, os dous. Pero podo acabar de falar ou non? Os dous acordos. É que non está no uso da palabra, está o secretario. Estábolo aclarando. Termina, César. Bueno, vamos a ver. Primeiramente, pediuse a cesión de uso ou a ascripción. Vale. A mediados de setembro. A Tesorería Xeral da Seguridade Social non respondeu, entón, nen agora. E como non respondeu, o Concello adoptou logo un acordo de reversión. Ese acordo de reversión fíxose e transmitiuse. Foi denegado. E contra esa denegación fíxose este recurso de reposición que agora se trata de ratificar, de respaldar. Por si o Concello quere seguir adiante. Eu non sei por que queredes facer o torto dereito, non me explico. Pedimos a cesión que era o que dicía o subdelegado que nos daban. E non nos la deron. Vale, pedimos a cesión ou a ascripción e non contestaron nada. Como non contestaban, para que contestaran, pedímoslle a reversión. E aí si contestaron que non. Vale? Pero ao marxen de todo eso, que é un tema casi de criterio máis técnico, ao marxen de todo eso, nos o centro é inmoral que teñamos que, se queremos en propiedade, pagalo. Por certo, que foi o que fixo Vigo. Vigo cederonlle un sitio en cesión ou ascripción e cando quixo fazer ali unha biblioteca non lle valía a cesión porque facía en terreno do Ministerio, entón comproucho e pagouno, vale? Que eu tamén o que lle propón a Estrada, que lle o pague. Pero estás pagando parte do teu, o cal é inmoral. E eu vou a fazer unha proposta, primeiro vou a fazer unha pregunta á ministra, para que diga se está de acordo con ese sistema, e logo probablemente faga unha moción. Vou fazer unha moción no Senado instando ao Goberno a que cambien esa lei que non ten nada que ver cos tempos de hoxe. Eles, están ocupadísimos. Alba, está desocupadísimos con actos do centenario de Franco, hai 100 actos este ano para o tema de Franco. Pois algunha lei que está todavía basada nunha lei franquista, deberíades cambialas, dixo eu, que sería máis importante que eso. Pero non, o importante para este goberno é toda a parafernalia que monta en torno a esas cortinas de fume para manter o valiente de Pai Porta no seu sillón da Moncloa, que é o único que realmente traballa o SOE. O SOE de gestión cero. Solamente perde o tempo nesas historias. Entón, o marxen de que eu quero negociar. Claro que quero negociar, pero vou defender os intereses do noso Concello. Eu vou negociar cunha mao e ca outra vou levar o pau en alto, porque amigos, amiguiños, pero a vaquiña polo que vale. Entón, aceptarei a cesión ou a ascripción se non me queda máis remedio. Pero eu quero que non lo devolvan. E para iso hai que cambiar a lei. A lei é a máis largo plazo? Sí, pero hai que cambiala. E eu vou intentar que a cambien. E vou utilizar as ferramentas que teño no Senado para eso. Entón, a ver se é posible, pero eu quero que nos devolvan eso. Quero que nos devolvan, como se chama? Revertan. Que nos revertan, non que nos cedan. Cédennos algo que é deles e sigue sendo deles. Eu quero que nos lo den para nós, porque, lóxicamente, debiera ser así. En esa historia estamos. Entón, co final, a lei vai para largo e non podemos poñer a reversión, ou non pode ir por riba a reversión, pois que veña a cesión, como mal menor, pero, Alba, o que non é de dereito, o que non é de recibo, é que non queiras entender a diferencia entre ascripción ou cesión é reversión, porque o que debe ter o Concello de Lalín, o que debe ter o Concello de Lalín é a reversión. E a reversión foi a que nos contestaron que non, e a cesión non nos contestaron, nin que sí, nin que non. Está no segundo turno, a nós non nos queda un segundo turno, debe levar 10 minutos falando. Pero por que os meus tempos sempre parece que valen máis corvosos? Non, porque a ver, que fai os que quere, está ben, pero... Ariana, turno para ti. Non, turno para ti, Alba. Vale, eu non vou a seguir dándolle voltas ao tema. Eu sei perfectamente o que é a cesión, a ascripción e a reversión. Pero aquí, e vou ler textualmente, porque a mí molestame bastante... Pero ti eres partidaria da ascripción en vez da reversión? Pero quen dixo que era partidaria? Eu non dixen que era partidaria de absolutamente nada. Eu son partidaria de que os lalinenses disfruten dese edificio. E se había máis fácil de que fagan eso o antes posible é a adscripción, pois a adscripción. E a lei é igual para todos.
Non se vai a facer unha distinta para a LIN. E se vai a modificarse a lei daqui a 2-3 anos vista, pois vamos a tardar outro tanto en conseguilo. Entón, se a vía fácil é a adscripción rápida e eficaz, pois tiramos pola adscripción, que é pola que están tirando outros concellos. Pero agora estou falando eu, antes eu calei, entón agora estou falando eu. Eu vou ler textualmente o que pon aquí. E o que pon no recurso é: y para constatar lo anteriormente dicho, basta con reparar en la petición que se formula por el Ayuntamiento y que se contrae, para lo que ahora nos ocupa, en el apartado primero de la parte dispositiva del acuerdo plenario del 25 del 10 de 2024, del siguiente tenor literal. Vale, o acuerdo do 25 do 10 do 2024 é que se solicita a reversión. O sea, eso é o que lle remiten. E eso é contra o que están poñendo o recurso de reposición. E eso é o que lle están contestando. Pero claro, pero aquí parece un diálogo de besugos, a ver. Pero é que é así. Ai, por favor. Vale. Levamos con isto 20 horas, de verdade. Pero levamos con isto 20 horas non será por culpa nin miña nin de Tere, nin vosa tampouco. Será porque o alcalde leva falando el solo 35 minutos e o resto aguantando a matraca. Pois xa está. Terminaches? Sí. Ti. Ler o que usted firma no suplico do recurso, porque di que é un diálogo de besugos e o que pon usted no seu suplico do recurso é declarar la nulidade da resolución impugnada por incurrir en congruencia extrapetita, dejándola sin efecto y acordando el archivo del expediente de reversión y debidamente tramitado. Acordar la instrucción del correspondiente expediente de cesión de uso según lo solicitado por el Pleno de la Corporación Municipal de Lalín y de conformidad con lo indicado en la conclusión segunda, blin, blin, blin. Entonces, o que está facendo vostede sí que é unha conversación de besugos. Entón, non nos queira lanzalo, nin darlle voltas a algo, porque é que desde estas bancadas eu teño claro que quero unha reversión. Eu sería o que solicitaría, pero é que o que usted está pedindo non sei que é. Porque o suplico do seu recurso, a verdad é que, cando menos, é incongruente. Grazas. Ben, eu digo o de... Eu digo o diálogo de besugos porque non queredes entender como, despois de explicárvelo o secretario, eu creo que non hai forma, non hai duda ninguna. A ver, pedimos a cesión. Deixo. Por favor, deixaderme falar? Sí, sí. Bueno, pois a ver se deixader interrompir, que eu vos non vos interrompín. Teño 3 minutos, vale? Podo ter 3 minutos tranquilo onde eu podo decir o que queira, sin que me estedes incordiando constantemente. Bueno. Podo ter os 3 minutos que me tocan. Primeiro, pedimos nun acordo plenario cesión ou adscrición. Non se nos contestou nada hasta o día de hoxe. Tomamos un segundo acordo plenario donde pedimos a reversión. Si se nos conta que non. E contra eso poñemos un recurso de reposición. Vale, e iso é do que se trata aquí. Dito isto, aparte de todo isto, o que eu quero dicirvos é que vou loitar porque en vez de cesión e adscrición que aceptaremos se non hai outro remedio, eu quero a reversión. E vou non loitar. E para iso hai que cambiar a lei. Sí, a lei non é inmediata, sí, pero se non lo ceden pendiente de que se cambie a lei, despois que nos revirtan, vale? Segundo, se é posible, como ali hai que facer obras, para non perder cartos, en vez de que a Xunta levanta aquilo como está, se cadra era bo unha negociación a 3 bandas. Xunta, Estado e nós. E tamén estou aberto a iso, pero aberto. Non digo que se vai a facer, digo que estou aberto. E terceiro, sobre o que se vai fazer ali. Miren, eu creo que é lexítimo que as cousas, é normal que as cousas vayan cambiando. Cando ti faz unha proposta, nós fixemos ali unha proposta para o Centro Interxeneracional. Nós fixemos unha proposta para facer o debaixo do multiusos do Lalín Arena, fixemos unha proposta para facer unha cancha de atletismo. Pero agora resulta que polas condicións orográficas do terreno temos que facer moito máis que iso. Non está no programa noso, pero ímolo facer. E ímos facer un módulo cuberto de atletismo e por vai haber a pista de atletismo na cima. É dicir, facemos eso multiplicado por 2. Por que? Porque costa casi tanto a corda como a vaca. Por lo tanto, por eso vamos facelo. Aquí pode pasar o mesmo. Nós temos aí no noso programa un centro interxeneracional, pero cando dispoñamos do inmueble, o mellor o que apetece para aí é outra cousa.
Por lo tanto, nos vamos adecuando as cousas aos tempos. Por lo tanto, non se preocupen vostedes polo noso programa electoral que intentaremos cumplilo. Alba, pareceme moi ben que defendas o PSOE, porque é a túa formación, pero polo menos, a ver, protesta algo alá en riba, home, das incoherencias. Todo o que fai o Ministerio, todo o que fai o Ministerio desde hai 7 anos, o que fan os ministerios é única e exclusivamente, traballan con un único afán, único, non un dos únicos. O único afán é manter a Pedro Sánchez de Moncloa. É o único que fan todos os días. Non fan gestión ninguna xestión, en nada, non fan ninguna xestión. Só a xestión do PSOE firna en torno ao seu jefe, que é que mantelo na Moncloa a calquer precio, cun sistema marxista-leninista. O fin xustifica os medios e perden todo o tempo do mundo, en vez de xestionar nada, perden todo o tempo do mundo facendo o que non deben, porque eso non lles interesa. Non lles interesa cambiar leis franquistas, interesa lles facer actos, como se eles reconquistaran a democracia aquí neste país, e a democracia neste país veu porque Franco morreu, non porque o PSOE fixera nada especial. Agora disfrutamos dunha democracia, felicitémonos todos porque é unha boa democracia, pero só está prostituindo. Non digo máis nada. Votamos. Non. O PSOE aplica a política leninista, que o fin xustifica os medios. Sí, ti agora tamén é leninista, non? Pero algunhas cousas... Ti és marxista, oye, ainda non quitaste a estrella roxa do... Eu teño moitísimo respeto, Dios me libre. Fun ver ali o seu cadáver cando os puñeron ali na Plaza Roxa. Unha vez que fun a Moscou na miña vida, fun o ver. A Papeito Lenin. Fáltame paz por votar. E ainda me falta outro, Francisco Vilariño. E votaches agora. Votos emitidos 20, a favor os 20, queda aprobado por unanimidade. Imos co moción do Grupo de Goberno solicitando ao Goberno de España a conexión da autovía. Por favor. Moción solicitando ao Goberno de España a conexión da autovía de la Lín Agolada-Melide. Ben, para que non digades que falo media hora, vou poñer o mesmo tempo que a vos, vale? Vale? A ver, vai isto ou non vai isto? Ahora vai. Ben, sabedes que no seu momento pedimos o Concello de Pontevedra, o de Cotobade, o de Cerdedo, Cotobade, o de Forcarei, o de Lalín, o de Agolada, o de Monterroso, supoño, de Antasdolla, pedimos que unha autovía Pontevedra-Lugo con este trazado. Aprobouno Galicia no Plan MOVE. No seu momento, cando Ana Pastor era ministra de Fomento, colleu unha parte do Plan MOVE, entre eles esa autovía, e meteuna dentro dos proxectos do Ministerio. Entón, o Ministerio ten un trazado, que non se fai porque non hai cartos, pero que está aprobado, que é Pontevedra, Cerdedo, Forcarei, Lalín, Agolada, Antasdulla, Monterroso, Guntín. Eso está, digamos, aprobado no Ministerio. Bueno, tendo en conta que ahora mesmo vais a abrir a autovía Lugo-Santiago e que xa está feito hasta Melide, eu comprobei en primeira persoa que ir a Lugo ou chegar a Agolada, apartas cara a Melide e meteste ali, e chegas a Lugo case entre 10 e 15 minutos antes de ir por Guntín e por aí. Entón, porque o estou utilizando. Entón, eu o que pido é que o Ministerio é que, así como está contemplada esa autovía que farás algún día, sabe Dios cando, pero farase. Polo menos o bo é que está aprobada nos papeles. Xa vistes que un periódico sacou o trazado ese, nunha liña roxa, que está sin executar, pero que algún día tocará. Eu creo que agora o que acaben, a final de ano, dice que acaban a de Santiago-Lugo, logo queda a de Lugo-Ourense, e a seguinte debería ser a nosa. Vai depender dos cartos que haxa, pero algún día farase. Entón, o que pedimos é que mantendo ese trazado que ten o Ministerio cara a Guntín, que eu non lle quero quitar a Guntín, nin a Monterroso, nin a Antasdulla os seus dereitos, faltaría máis. Eu que pide unha Y na Agolada para que nos fagan o tramo Lalín, Agolada, Melide,
para poder sacar o tráfico todo da zona de Pontevedra e incluso Vigo, cara a Transcantábrica, podelo sacar por aí. Eso daríanos unha vida importante a Lalín. Eso valdría para ir a Coruña capital, que por Oza casi chegas antes que indo pola autopista Santiago. Valdría para ir incluso ao aeroporto sin peaxe, porque se estuvera feita, ti podrías ir a Golada, a Melide, como queda no camiño, a Bacolla, casi co mesmo tempo que indo pola autopista de peaxe. Por lo tanto, podrías ir sin peaxe para ir ao aeroporto e podrías ir, por suposto, para Lugo e para coller toda a Transcantábrica, etcétera, etcétera, para ir a Asturias, Santander e tamén para Europa, para o resto de Europa. Así que eso, en líneas xerais, é o que pedimos nesta moción. O alcalde da Golada está de acordo, e supoño que os alcaldes por onde discurre no seu terreno que estarán todos de acordo, que sería Melide, Santiso, que ten 4 kilómetros ou así, a Golada e nós. O da Golada está de acordo, tamén dixo que o iba a levar para diante. Acabei xusto no tempo. Paco Vilariño? Ariana ten a palabra. Bueno, vaya por diante que imos votar a favor da moción, porque todo o que sexa mellorar a mobilidade e as infraestructuras estamos con quen sexa que queira facelo, pero eu agora o que vou pedir é que cada pau tamén aguante a súa vela. Un pau ten que aguantar a vela da Nacional 640, que é o... Non te entendín, perdón. Nacional 640, que é o Goberno do Estado, que hoxe pola mañá, de feito, xa saiu publicada a nova de que se aprobara o arranxo integral, unha iniciativa, levado ao Congreso por unha iniciativa de Néstor Rego, e era evidente que se precisaba ese arranxo, porque vas cara a Golada, e iso é un sin vivir, está nun estado lamentable. E logo hai outro, se tanto interese temos nas comunicacións, dende a comarca, dende a localidade, cara a outros lados, pois eu creo que unha boa maneira sería pedirlle á Xunta que trate a provincia de Pontevedra igual que trata a provincia da Coruña, e que dende a Golada ata onde limita a provincia de Pontevedra con Coruña se faga un arranxo tamén integral dese vial, porque está no mesmo estado ou peor que a... eu fumo outro día por ali. Ariana, ti andarás por aí, pero tamén, hai unha... Perfecto. Está bastante peor a Nacional. Pois saltanche pedras á luna. Sí, eu estou falando de realidades de fai 4 días, pero non sei, é innegable, vamos, hai saídas de vía, o caso que cada pau que aguante a súa vela. E logo, eu creo que nos temos que dedicar tamén un pouquinho máis a favorecer un determinado tipo de comunicacións non en detrimento de outras. É dicir, eu penso que estar ben comunicados, como di na súa iniciativa, na súa moción, e coa meseta, pois estar ben comunicados coa meseta está ben, pero estar ben comunicados coa Golada, con Melide e con Arzúa é bastante sinxelo, arreglando eses dous viais. Entón, a iniciativa de Néstor Rego foi aceptada? Temos un compromiso sobre o arranxo desta Nacional 640? Ben, pois entón, aplíquense, pídanlle á Xunta que arranxe o resto do tramo a Golada, Melide, a Golada, a Ponte de Arcediago, porque esta a Ponte, xusto, marca a provincia, pídanlle á Xunta que arranxe iso, e logo, pois sí, agardaremos por outro vial e estaremos a favor, pero hai cousas que se poden facer nun límite de tempo moito máis acotado e con moito menos investimento e que favorecerían moito a comunicación intercomarcal e dentro da propia comarca entre as localidades. Nada máis. Gracias. Turno para o PSOE. Ángel, ten a palabra. Gracias. Levamos 20 e pico plenos ordinarios e o Partido Popular trouxo aquí 20 e pico mocións dirixidas ao Goberno de España, non? E nesta obsesión que teñen co Goberno de España, pois levoulles a traer algunhas mocións surrealistas. Pediron que se cambiara a Lei de Benestar Animal para que excluíra os animais de traballo, e resulta que a Lei de Benestar Animal xa excluía os animais de traballo, ou pediron tamén, pedíchelo ti, Abelino, ou pediron tamén que se mantiveran todas as paradas de autobús de concesión estatal en Lalín, e cando lles preguntamos resulta que non sabían cantas paradas de autobús de concesión estatal había en Lalín. Digo isto porque estamos afeitos a que o Partido Popular traia este pleno con demasiada frecuencia,
mocións dirixidas ao Goberno de España que conteñen información errónea ou directamente falta de información. Eu voto en falta de información nesta moción. A min gustaríame saber, creo que é importante, saber cantos usuarios se poden beneficiar desta conexión, ou que aforro de tempo supón con respecto a outras opcións que xa existen, ou como vai repercutir na economía da comarca, ou que sectores se van a beneficiar desta conexión. Non hai referencia a estas cuestións e, como digo, creo que son importantes non tanto para que nos poidamos apoiar esta moción, sino, sobre todo, para que o Ministerio entenda a importancia que ten esta conexión para a comarca do Deza, que é do que se trata aquí. Con todo, nós pensamos que hai que aproveitar o momento, imos votar a favor da súa moción. Este Ministerio de Transportes está investindo en Galicia todo o que non investiron os gobernos do Partido Popular. Isto hai que deixalo moi claro. Vostedes van falar do firme das carreteras, dixo Ariadna que hoxe se consignaron os cartos para arreglar a Nacional 640. Non, Paco, entendiches mal, os cartos non. Este é un debate un pouco máis amplio, o tema dos firmes, pero eu quero recordar que aí está o AVE, as bonificacións da AP9, aí está a aposta polo corredor atlántico, a renovación das estacións intermodais, a conexión con Punta Langosteira, as novas autovías, etcétera, etcétera, etcétera. E moi importante para esta comarca. En abril empezan as bonificacións para os usuarios da autopista AP53. Unha autopista que padeceu durante moitísimo tempo unhas tarifas inxustas. E todas estas cousas, e é de xustiza recoñecelo, son obra dun goberno do Partido Socialista. Nada máis. Gracias, Paco. Así é todo moito te tira, moito llorina. Ten a palabra, quen? Rafa, ten a palabra. Bo día. Señor Álvarez, con todo o respeto, eu creo que quen debe facer ese traballo precisamente de saber a frecuencia e se necesaria dende un punto de vista cuantitativo debe ser o propio Ministerio, que debe ser a súa propia competencia. Dito iso, na parte, digamos, de acordos que se fala da execución dun ramal da autovía Pontevedra-Cerdedo-Lalín-Lugo, este grupo que represento estamos absolutamente de acordo. Seguramente o que hai é un problema orzamentario con esta cuestión porque non hai cartos. E como todo apunta en que este ano imos seguir tendo os orzamentos do Estado, os mesmos que no ano 22, vai ser complicado que haxa cartos. Claro, eu podo propoñer aquí modestamente que se hai 17 congresistas galegos e 19 senadores galegos en Madrid que apoien os orzamentos xerais do Estado coa condición de que este ramal se faga e, polo tanto, estou convencido que o Partido Socialista e a súa coalición de independentistas e Sumar, etc., estarían absolutamente de acordo en recibir este apoio. Ademais que imos entrar en uns anos que vai ser unha arcadia nas infraestructuras, porque sabemos que, ademais das rebaixas anunciadas polo Partido Socialista, que tamén se atribúe en primeira persoa ao Bloque Nacionalista Galego, que foi un acordo de investidura, quero lle lembrar aos dos grupos da oposición que o primeiro que hai que facer para poder rebaixar estas cuantías é que exista esa infraestructura e a veces hai que ter valentía política tamén para facer esa infraestructura, como se fixo nas circunstancias que se fixo en ese momento, se non o di o señor Crespo, digo eu. E tamén decir que vai ser unha Arcadia feliz porque, claro, cando volva o Partido Popular ao poder do Estado, imos ter unha P53 de balde, imos ter unha P9 cedida e de balde, imos ter un ramal que vai conectar estas localidades que eu creo que é tan necesario. Por lo tanto, todo o meu apoio e agardando que chegue esta Arcadia feliz das infraestructuras galegas. Nada máis. Gracias, Rafa. Cando o goberno do Partido Popular goberne, imos ter un goberno serio no Estado, cousa que non temos agora, e iso xa é máis que suficiente. Despois, bueno, sabe vostede como a min o que ocorre. Cada etapa do goberno socialista, cando lle toca gobernar ao PP, está fundido, técnicamente falando. Entón, claro, o PP tocará a parte mala, que levantar a paletilla do que deixa o PSOE mal feito.
porque obviamente non vai haber cartos para iso nin de broma. As autovías están feitas todas un cristo e para levantar iso fará falta o presuposto de varios anos. Hai unha solución que o quería o PSOE que o retirou, poñerlle peaxe a todas. Se lle pos peaxe é a única forma de levantalas, senón o resto é un canto ao sol. Pero en todo caso, o importante é que as cousas van collendo vez. No seu momento, cando Agustín Hernández meteu no plan MOVE a petición nosa Pontevedra, Lugo, por Lalín, pois parecía que non valía para moito, porque a Xunta non tiña competencia para facelo, pero valeu para que o Estado despois collera a Ana Pastor e o metera. De momento é unha línea pintada, pero polo menos hai algo. Entón o que queremos é que sexa unha línea pintada para que algún día se faga. Cando se fará? Eu asegurolles que cando se fague ese rame da autovía, eu non vou estar aquí de alcalde nin de broma, pero o que está claro é que vai collendo vez, porque se non colle vez, despois non se vai nunca. Como mellor fai dentro de 20 anos, sí, dentro de 20 anos, pois todos calvos, pero o problema está en que se vai collendo agora vez, vai collendo vez. E é do que se trata, de que vai collendo vez. Así que eu entendo que esta necesidade é importante. Ariana, de acordo que eu si estou de acordo en pedirlle á Xunta que arregle ese tramo do vial, pero é que o que pedimos é que ese vial o colla o Estado e se convirta nunha autovía, porque cando ven a de Pontevedra ven pola Nacional de Cerdedo hasta Forcarei, despois colle unha da Diputación un trozo, despois colle a do Candán que é da Autonómica, quero dicir que colle unha provincial e unha autonómica e máis unha estatal. Entón, que non lle toca fazer a autovía, aí nese caso sería o Estado, non? En todo caso, mentres non afán que tardarán, sin duda, a Xunta ten que ir arreglando a súa, porque ademais utilizámola moitos de Lalín, que vamos a Lugo. Pero mira, decía un colega seu, foi a unha casa e tiñan ali un can moi delgadiño, é todo medio escaralladiño. Entón, o veterinario chama a atención, pero como tes ese can aí tan espimelgado, como tes ese can? E dillo dono, po que fai, xa sabe o conto, non? Bueno, pois, po que cota, entón, aquí tamén é un pouco. A ver, isto eu recoñezo que é moi difícil leválo a cabo dun momento inmediato, non hai con que. E vou para Lalín, para a comarca nosa, sí, pero Anxo, como vamos facer nos un estudio de algo que non hai? É dicir, o potencial tráfico que ten que vir da área de Pontevedra, Salnés e Vigo por esa autovía Lalín-Lugo para ir para Transcantábrica, para ir para Asturias, para ir para Santander, para ir para o País Vasco e para ir para Europa, todo iso terá que facer o Estado. Agora mesmo hai pouco tráfico. Home, claro, porque non está feita a infraestructura. Estuvera feita. Agora mesmo unha persoa de Pontevedra para ir para, imagínate, para a Mariña Luguensa ou para Asturias, vai de Pontevedra a Coruña, e da Coruña colle a A6 e vai hasta Villalba, e dali colle, é dicir, fai ese gallo. Soubera esta que é direita, a ver, a Galicia faltalle para que este ben vertebrada a diagonal Lugo-Vigo, que é unha X. Claro. Algún sí, pero claro, pero quero dicir que neso non nos podemos basar. Eu digo que un de Pontevedra, un da área de Pontevedra, ahora mesmo vai a Asturias ou vai a Europa, vai a Coruña, de Coruña a Villalba, de Villalba pola 8, bueno, que vai por cara a Mariña Luguesa, e despois metese para ali. Pero despois, se houbera unha, oye, non vas facer así un gallo, vas todo reto. É dicir, eu creo que para Galicia quede ben vertebrada, non Lalín. Lalín é o que leva a maior parte do beneficio, pero para que Galicia quede ben vertebrada fai falta unha X aquí en Lalín, que é a Pontevedra ou Santiago-Lugo, Santiago-Ourense, perdón, que xa está, e falta a diagonal Lugo-Vigo. O que facía a empresa Gómez de Castro, Lugo-Vigo, esa diagonal é a que falta, e acordo meu de falar na época de Pepe Cuiña e Cacharro, acórdome de ter unha comida Pepe Cuiña, Cacharro e eu, no Muiño, falando de a diagonal Lugo-Vigo. E desde aquelas quixos impulsar. Así que mire de cando se falou deso. Xa acabei. Votamos entón, se vos parece, ou queredes algún... De todas maneiras, Ariana, remato dicíndoche que sí que hai que pedir á Xunta que prepare esa carretera que ti e máis eu imos por ela. Sí, pero non ten nada que ver ca Nacional 640, A Nacional 640 ali esa parte para Guntín, aquilo está peor que a calquera pista do rural.
No, pero onde está peor é en Guntín. En Guntín non, onde se aparta para Porto Marín. Ali aquilo é que non hai forma de saltar, aquilo é un... Aquilo está peor que a calquera pista de rural de nosa. Votamos, vos parece? Votamos? No, porque aí pedimos xa autovía, non pedimos autopista, Rafa. Votos emitidos 20 a favor os 20, aprobase por unanimidade. Imos co punto 10, moción de compromiso por Galicia recibido do mantenente do Conservación Parques Heredeiros. Ten a palabra? Iria, ten a palabra. Sí. Ben, bons días a todos. Podemos, se estamos de acordo os tres grupos, podemos poñer 3 minutos en vez de 5? Sí, sí, eu ciñome, non te preocupes. Ben, como todos sabemos... Ti sempre lle fai falta máis tempo. Os parques infantís son espacios esenciais no noso concello, proporcionándolle aos máis cativos un lugar adecuado para o xogo, a socialización e o seu desenvolvemento físico e mental. Sen embargo, chega con pasar por algún dos parques para ver como a falta de mantenimento e limpeza provocan bastantes desgastes, tales como os columpios rotos, o caucho do chan todo levantado e con tanto verdín que ata parece unha pista de patinaxe. Por culpa de todo isto, estes lugares deixan de ser espazos seguros para o xogo. Por outra banda, as zonas verdes non só serven para o desfrute das persoas, senón que tamén reducen a contaminación, proporcionan sombra e serven de fogar para moitas especies. É idóneo manter estas zonas ben coidadas, coa poda do fogar, coa poda das árbores e coa limpeza asidua das follas que caen, xa que en tempos de choiva poden chegar a ser un perigo. É sabido por todos que estas zonas verdes son as preferidas polos paxaros. E vendo que temos a gripe aviar en todos os telexornais, deberíase intensificar a limpeza destas zonas, para evitar tamén a posible propagación de plagas e enfermidades. A todo isto, hai que sumarlle que as zonas verdes axudan á mellora da saúde mental dos cidadáns, xa que son espazos perfectos para realizar actividades ao aire libre, deporte ou simplemente para relaxarse. O feito de que se atopen en mal estado provoca o efecto totalmente contrario. Por todo dito anteriormente, propoñemos neste pleno. En primeiro lugar, que se destinen recursos económicos e que se asigne o persoal necesario para poder garantir que os nosos parques infantís sexan espazos seguros, limpos e agradables, a través de inspeccións periódicas do equipamento de xogo e asegurando a súa reparación ou sustitución cando sexa necesario. En segundo lugar, que se establezca un programa de conservación e mantemento regular da vexetación destes espazos e que se reforce o plan de limpeza ordinaria. E, por último, que se fomente a participación da comunidade no coidado e vixilancia dos parques, a través de campañas de sensibilización e concienciación que fagan fincapé na importancia de manter os espazos públicos en bo estado e limpios. Nada máis, gracias. Gracias, Iria. Turno de intervención para o bloque. Ti, Paco. Sí, bueno... Tes a palabra. Eu levo intentando calmarme o que escoitei, pero son incapaz. Dicir que a rebaixa da P53 é o logro do PSOE é o mesmo que dicir que Paco Vilariño inventou a penicilina. É exactamente o mesmo. En todo caso, podemos chegar a un punto de dicir que é un acordo. Pero, de logo, dicir, como se dixo, é exactamente o mesmo que se eu me arrogo o invento da penicilina. Pasado este punto, bueno, a miña moción de compromiso, unha moción que me gusta, que lle dou os parabéns, por certo, das últimas mocións, e algo no que, ademais, desde o BNG levamos incidindo moito desde hai, bueno, pois anos, non? Incluso neste mes, o 10 de marzo deste mes, seguíamos denunciando o que é, o estado lamentable, por exemplo, dun dos espacios verdes insignia, non? Como é o Parque de Loriga, que está, desde logo, na peor das condicións posibles, onde xa non é que todos os seus elementos den auténtica pena, senón que incluso, debido ao mal estado das lousas,
e do firme, caeu xente maior, con lesións, por certo, non menores, e que este Concello que se limitou a poñer ali uns conos que a día de hoxe, por certo, a día de hoxe, esta mesma hora, siguen ali postos, en vez de arranxarse, desde logo, o enorme burato nun parque, ademais, que todos e todas sabemos que maiormente está empregado por xente maior, non? Bueno, e isto podíamolo facer extensivo ao conxunto das zonas verdes, xa escasas ou parques, incluso infantís, xa moi escasas no noso Concello, que nós tamén temos denunciado, como pode ser o da Praza Europa, cos seus elementos destrozados e, desde logo, sin nos temos feito unha proposta de aproveitamento integral de dita praza como un punto neurálxico, e que vostedes, desde logo, están nun grado de abandono total dos mesmos e que, polo tanto, sí que creemos desde o BNG que é moi importante priorizar o mantemento destas zonas e, obviamente, non só quedar aí, senón a creación de outras, non? Pero, bueno, polo menos o que temos, pois telo en condicións dignas para que tanto nenos e nenas que os empregan poden utilizalos, pero tamén outros espazos de zonas verdes, como é para os nosos maiores, aínda máis. Gracias, Paco. Turno para a SOE. Mario López ten a palabra. Moi bons días. O mantemento de parques e xardíns é esencial para asegurar que estes espazos permanezan funcionais, atractivos e saudables para os usuarios e a súa flora, evidentemente. Un bo mantemento incluye varios aspectos claves: a corta de césped e poda, o rego, reemprazo de plantas, limpeza de áreas comuns, fertilización, etc., etc. Algo que en moitos dos nosos parques e xardíns brilla pola súa ausencia. E non nos referimos só aos parques e xardíns da vila, tamén aos parques do rural, e moitos deles presentan un estado de abandono moi grave. Polo tanto, nós estamos a favor da moción que presentan os compañeiros de Compromiso por la LIN e xa anunciamos o noso voto a favor. Os parques infantís levan tempo, anos de abandono, e no rural nin se instalan novos, non se repoñen os elementos obsoletos ou danados, e pasa igual na urbe. Algúns parques, poño como exemplo o que está ao lado das pistas de petanca, chámase parque porque algún día houve un parque, pero que leva anos sen tobogáns e elementos. Isto xa o dixemos varias veces en plenos, non? Veñen agora con 48.000 euros que xa vimos que aprobaron en decreto, que veremos para que chegan, e, por suporto, chegan tarde, mal e arrastro. Tamén levamos tempo, anos, esperando a ver ese parque, non infantil, senón área de esparzamento da antigua Sauces. E xa para rematar, quero aproveitar esta intervención para trasladar as queixas que nos fan moitos donos de mascotas sobre o novo parque canino, xa que presenta un estado lamentable. As ervas sin contar, as papeleras sin recoller, non hai auga na fonte, a cerradura está avariada, en fin, un cúmulo de desperfectos. Pecharon un parque canino que funcionaba ben, onde a xente levaba as súas mascotas. Aínda non sabemos o motivo, bueno, ou si o sabemos, do seu peche. Abriron outro onde volveron gastar unha chea de cartos, pero agora estar esquecido e sin mantemento. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Mario. Turno para... polo meu tono de voz, que estou un pouco... Estás un pouco resfriado. Estou. Pois hai que xogar máis ao balonmano e xa está. Ahora non estou. Mételle unha sudada e xa está. Ahora estou a punto de ser avó, é a miña... Hombre, felicidades. Xa mesmo, esa pode ser... Iso é o máis importante desta vida, ter netos. Máis importante que ter fillos. Pasa que para ter netos hai que ter fillos. É máis importante ter netos, a min que me dera, é máis importante ter netos que fillos. Aseguro volo eu. Aseguro volo eu. Por interés propio, dis. Sí, claro. Que me dera ter un neto. Eu bailaría nunha pallasola. Abelino. Sí, no, deixe. A ver. Bos días. Bos días a todos. A verdade é que, señor Vilariño, non o digo como unha crítica, non o tomo así, pero
as hipérboles que utiliza vostede nas súas intervencións, pois a verdade é que son boas, hai que recoñecerlo. Tamén quero decir que para nós, o tema dos parques e xardíns, pois podo compartir, e para este goberno, pois é unha área importante, todo o que se dixo aquí, pois en parte estou de acordo, pero tamén permítanme que primeiro faga unha reflexión, porque, bueno, por parte do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, pois falase de como está, incluso o señor Mari falaba das sauces, home, decirlle que como collemos as sauces e como temos a día de hoxe este goberno que estaba chea de silvas, culebras e non sei que, fixemos unha primeira actuación. Evidentemente que se irán facendo máis cousas según se vai podendo, pero creo que algo de mérito ten como este goberno, aquela zona que era unha silveira, un nido de culebras, no que a convertiu. Permítanme tamén que falaran das zonas verdes, que o Pontiñas, como se collou no seu día, e como é hoxe, e que as mellores que se lle fixeron, incluídos a restauración dos muiños, a limpieza e na conservación que está a día de hoxe o Pontiñas, que evidentemente pois a erva todos sabemos como é, e hai días que pode estar un pouco mellor e días que está un pouco peor, pero creo que o estado actual do Pontiñas, como estaba no seu día e como está hoxe, creo que é bastante diferente. Falemos eso, como digo, da restauración, por exemplo, dos muiños, do alumbrado público e de moitas vallados que se fixo reparación. Con respecto aos parques, desde que estamos neste goberno, inauguráronse novos parques e fixéronse novos parques, empezando polo Parque do Cocido que temos aquí ao lado, que ademais lle gusta moito aos rapaces, e si que é certo que vamos votar a favor desta moción, porque, é certo que co mal tempo e tamén co vandalismo hai certos parques que, como poderán ver, se retirou por parte do goberno, xa se retirou o mobiliario que había ali con referente a columpios e demais, para instalar uns novos. De feito, pois xa temos un proxecto feito de reparación integral de varios parques, porque, pois temos que ir renovando, que é o que se veu facendo, e cambiando os elementos. Básicamente porque, unha, por desgaste, dúas, por mal tempo, e tres, e iso sí que é unha crítica que ninguén dos que estamos aquí ten culpa, do vandalismo, porque é certo que nos parques infantiles, pois en Lalín hai unha afición considerable e importante ao vandalismo, que tamén aproveito para facer aquí un chamamento ao respeto do mobiliario público, que é de todas e de todos, e, como digo, pois pola nosa parte apoiaremos esta moción e seguiremos dentro das nosas posibilidades e do que os recursos vayan permitindo, mellorando, facendo novos parques e dándolle mellores instalacións aos máis cativos. Gracias, Abelino. Turno para Rafa. Primeiro agradecer ao voceiro do Partido Popular que anuncia o seu apoio, igual que o resto de voceiros, incluído o señor Fleming, digo, mentor da pericilina. Quero decir que é evidente que os parques de Lalín non están no seu mellor momento e que é un goberno que ten 4 anos de experiencia e que algúns levamos en esta casa 9 anos, como pasa o tempo, por certo, casi unha década. Pero, señores do goberno, eu é que lembro perfectamente das primeiras medidas que tomamos, non son batalletas del abuelo, pero foi precisamente a limpeza do Pontiñas, no que se sacaron 18 camións de maleza, no que había pontes podres, e que se lle fixo eu entendo que é unha infraestructura prácticamente imposible de ter ben sempre, é inmensa. Pero, por favor, é que hai, seguramente aquí hai, está o director dunha delegación de un xornal de Lalín, hai fotos e fotos de camións de maleza sacados no ano 15, no ano 16, de como estaba o Paseo do Pontiñas, pontes podres, que, por certo, a Raxoa Presa promove, podenlle preguntar a eles. Quero dicir, o Pontiñas necesita un mantemento permanente, pero non faría eu como arma arrosadiza política a día de hoxe. Eu agradezcolle que vostedes recoñezan que necesita un mantemento. Eu creo que Lalín necesita un embelecemento, tamén nos parques e en outras áreas, é unha cuestión persoal. E tamén ten razón o voceiro do Partido Popular en que as cuestións de urbanidade por parte da veciñanza que nos escoita ou que nos lê mañá nas crónicas ou coa que falamos todos os días é absolutamente fundamental, porque eu que teño o problema que non durmo, que me levanto cedo, incluso as fin de semana, paso por sitios e me dá auténtico noxo ver a cantidade de cabichas, con perdón, non quero utilizar expresións indecorosas aquí nun pleno, pero que son absolutamente impresentables e intolerables por parte da propia veciñanza. Que deso non ten culpa
ninguén que goberne, ni ninguna empresa, é unha cuestión de urbanidade de todos e cada uns dos veciños e das veciñas. Pero a responsabilidade do goberno de Lalín intervén. Os parques non están no seu mellor momento e a min agradezco que vostedes acepten esta crítica en este momento e que teñan a mellor das intencións para poder melloralos. Tamén estou de acordo, tiño para robos e preguntas precisamente o que dixo o compañeiro, iba a decir compañeiro do Metal, compañeiro Mario do Partido Socialista en canto á situación do Parque Canino, que ten absolutamente toda a razón. É creo que un parque que nos está, xa non digo infrautilizando, que non se está utilizando, e, polo tanto, embelezcamos Lalín, que eu creo que vale a pena, empezando precisamente por as nosas áreas verdes. Moitas gracias. Alguna intervención máis ou podemos votar? É verdade, perdón. Non, quedaba a miña intervención. Nada, votamos. Padre, non está, non? A ver, non me pon aí. A ver. A ver, aquí non me marca. Velo ti aí, César. Ben, apróbase por unanimidade, faltan os votos de Medel e máis de Paz. Imos coa moción, o expediente 11, moción do Grupo Municipal Socialista sobre a sustitución do bosque autóctono por eucalitais no sobrear de Arnego. Ten a palabra para a súa defensa Alba Forno. Ben, traemos esta moción hoxe aquí coincidindo un pouco co Día Internacional dos Bosques, porque ademais, trata sobre un tema que nos ten bastante preocupados e que creemos que é de bastante gravidade. Víamos esta semana nunha das portadas xerais da Voz de Galicia que os donos dos montes saltábanse a lei para plantar eucalipto e basicamente é o que está acontecendo tamén en Lalín e é o que nos trae con isto aquí. Traemos esta moción por un problema polo que xa preguntamos noutros plenos, sacámoslo tamén na prensa algún día e volvemos con el en forma de moción para facer un pouco máis de forza e para conseguir que se actúe, porque creo que non podemos seguir a estas alturas mirando cara a outro lado cando isto está acontecendo no noso concello. Eu creo que isto non se trata de discutir ou de dicir se o eucalipto ou o sector forestal contribúe ou non á economía galega ou neste caso do noso concello, que nadie o discute. Neste caso trátase de que se cumpra coa legalidade, que se cumpra coa lei. Trátase de que a Consellería do Medio Ambiente faga cumplir a normativa que hai para a Rede Natura e que se deteñan as plantacións de eucalipto nos sobreirais do Arnego, concretamente nas parroquias de Rodís e de Palio. A día de hoxe, dende fai meses, xa levase destruindo un dos enclaves ambientais máis importantes do noso concello, que son os sobreirais do Arnego, xunto coa Serra do Candán, forman parte da Rede Natura, e nós non queremos nin podemos seguir de brazos cruzados. E vou a ser moi clara, a min dame exactamente igual e non quero ni me interesa saber a quen pertencen estas plantacións, porque iba a traer isto de todos os xeitos. O que queremos é que se cumpla a lei. A Xunta de Galicia é, neste caso, quen ten competencias na materia e debe actuar para frear a destrucción deste espazo natural, que, ademais, é un dos recursos turísticos dos que contamos en Lalín e un recurso que non podemos permitir que se destrúa e que temos que poñer en valor. Hai denuncias tanto da veciñanza como de algunhas asociacións que velan pola conservación do medio. Estas denuncias son de xa fai meses. Esta é unha zona especialmente protexida, donde non só está prohibido eliminar o bosque autóctono, senón que, ademais, hai que ter en conta que estamos nun período concreto no que non se podería plantar eucalipto. Sabemos que hai 7 expedientes abertos en relación con estas plantacións, pero inexplicablemente pasan os meses, o tempo vai avanzando e cando noutras zonas sí que se está
sancionando e sí que se está ordenando retirar as plantacións ilegais, pois aquí non está pasando nada e é algo que nos preocupa. O que queremos con esta moción non é máis que o Pleno do Concello de Lalín se posicione e se exixa á Xunta de Galicia que actúe con respecto a estas prácticas. Non podemos permitir que se siga... Queres máis tempo? Sí. Non podemos permitir que se siga destruindo o tesouro natural que temos aquí. Entendemos que o eucalipto, como dicía antes, ten un valor económico importante, pero a súa plantación debe facerse de xeito regulado e de maneira sostible. É máis cando se duplicaron as plantacións nos últimos 20 anos ou nas últimas 2 décadas. E para isto tamén é importante a segunda parte que poñemos na moción, que sería a recuperación das axudas para eliminar os eucaliptos dos espazos protegidos. En definitiva, pedimos o apoio desta corporación, estou convencida de que é unha moción que todos poden votar a favor sin máis complicación, para que o Concello de Lalín se implique na defensa dos sobreirais do arnego e que a Xunta de Galicia actúe con urxencia para paralizar a plantación de eucalipto neste espazo protegido. Gracias, Alba. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Ariana, ten a palabra. Grazas. Ben, estamos nuns niveis de protección do territorio á cola, temos o 12% do noso territorio protegido contra a recomendación do 30% que se fai a nivel internacional. Temos unha rede escasa, temos unha rede mal estructurada de protección do territorio e levamos 23 anos sin crear un só parque natural novo. E a pregunta é, por que non se crean? Pois non se crean non porque non haxa zonas de especial interese natural, de especial interese da biodiversidade. Non se crean porque se protexemos onde imos poñer os eólicos, onde imos poñer as minas, onde imos poñer os altris. Se protexemos onde vai quedar, entón, a política expoliadora do PP. Onde quedará? Pois a política expoliadora do PP amosou esta semana a nosa tenente de alcalde, Paz Pérez, na súa visita ao Parlamento. E a pregunta é, para dona Paz Pérez, foi vostede ver as plantacións ilegais de eucaliptos do sobreiral do Arnego? Pero Ariana, é unha moción do PSOE que estamos falando. É como lle faz unha pregunta a Paz Pérez nun... Por que é o goberno? Home, pero fala da moción do PSOE, desvirtúela. A moción é do PSOE, non é ni siquiera nosa. Despois ter un apartado rogo se preguntas e pregunta o que queiras. Repito, a política expoliadora do PP amosouse esta semana no Parlamento cando se foi ali a refrendar a Consellería no proxecto de Altri. E a pregunta é, vaise apoiar unha moción do PSOE para que estas plantacións do Arnego, dos sobreirais do Arnego, se protexan sí ou non, porque é que vostedes como goberno e dona Paz Pérez como tenente de alcalde terá que, digo eu, amosar a súa opinión. Eso de primeiro. E logo, eu creo, e sabémolo perfectamente todos, que en 10 anos a paisaxe de Lalín, coa presión eucaliptizadora que vai haber co proxecto de Altri, non vai ser só unha cousa puntual este tipo de plantacións, que todos somos conscientes de que existen e moitas, en todos os sitios, non só aquí, de que se cortan carballos, de que se cortan castiñeiros e de que por un precio mínimo se vende esa madeira e se plantan eucaliptos. E ninguén fai nada, absolutamente nada. E eu creo que neso sí que ten que ver o goberno da Xunta e o goberno do Partido Popular, senón é que vamos, xa sería moito. Pero é que pedirlle ao goberno da Xunta, a conselleira de Medio Ambiente anterior, que estará ainda dando voltas nas portas xiratorias, ou a conselleira de Medio Ambiente actual, que non sabe que bebemos dos ríos, protección ambiental e protección... Dátame un minuto, por favor. E protección nos sobreirais do Arnego é pedir unha altura de miras que non temos. Igual que non temos a altura de miras cando lle chamamos perroflautas de ático a manifestantes da Pobra do Caramiñal, que tamén, home, serán logo perroflautas de ático
os membros que participaron e o público que participou na gala dos Mestre Mateo, os xiareiros do Deportivo da Coruña, os xiareiros do Celta, a xente que asistiu ao concerto de La Raíz na Coruña outro día. Somos todo Galicia, son perroflautas de ático, menos os militantes do PP, dou por feito. E a pregunta é, pero vostedes realmente están de acordo con este proxecto e con esta presión eucalitizadora que se vai sufrir no Deza? Porque é que se o están, a decepción xa é suprema. Outra cousa é que teñen que baixar a cabeza e dicir sí señor, sí señor, sí señor. Que vostedes acusannos moito deso, pero para falar da Casa dos Maias hai que primeiro barrer a propia. Nada máis. Gracias, Adriana. Rafa, ten a palabra. Sí. Bueno, primeiro, comezar polo final dicindo que imos a apoiar, como non pode ser outro xeito, a moción dos compañeros e compañeiras do PSDG. A mí é unha cuestión que me preocupa moito e eu creo que hai, por así decirlo, moito pirata en este sentido con todo relacionado co eucalipto e que probablemente, como decía a concelleira do BNG, e vayamos a anos peores en este sentido, non? Eu quero dicir que no ano 1973, tiña un ano, había 131.000 hectáreas de eucalipto en Galicia. Quero dicir que a día de hoxe estamos nas 431.000 hectáreas de eucalipto en Galicia, cando no ano 92 se estableceu como límite 250.000. E non se está cumplindo, habendo polo medio, por certo, unha moratoria en este sentido. E quero lembrar que en Portugal, que é un país en kilómetros cuadrados máis pequeno do que é España e evidentemente máis grande que Galicia, pero que estamos falando de que ali hai 650.000 hectáreas de eucalipto. Estamos vendo como arde todos os veráns, ano tras ano, precisamente por esta cuestión dos eucaliptos, non? E aquí debemos protexer este sobreiral, faltaría máis, pero creo que é un debate que dá para moitísimo, un debate que vai afectar a nosa sociedade os próximos anos, non é algo menor, e que vou decir que a este grupo que lle ten especialmente preocupado. Eu estou a favor da industria do eucalipto, pero da industria do eucalipto ordenada no seu lugar. Contra eso non temos absolutamente nada, pero que non pode haber aparecer eucaliptos en todos os lados, sabendo, por certo, moratorias que rematan agora e vendo exemplos como está pasando no país irmão, que arde todos os verán. Non vale todo con tal de tirar para adiante con determinado tipo de proxectos. Ordenemos os nosos montes, ordenemos o eucalipto e protexamos zonas tan selleiras como as da proposta dos compañeros e compañeiras do PSDG. Moitas gracias. Grazas. Turno para Avelino. Ben, en primeiro lugar, pois, decir que neste caso a nosa intención pois era votar a favor desta moción, porque, aínda que ao mellor na cabeza da señora Fernández non lle cadre todo, direille que nós estamos a favor, e vai-me entender agora, estamos a favor de que se cumpla a normativa, de que se cumpla a lei e de protexer sitios como a Soberalia do Ornego, pero tamén estamos a favor de que en Galicia se poidan plantar eucaliptos onde corresponde plantalos, onde sea regulado, é un recurso que hai que aproveitar, e ademais cada hectáreas que temos abandonadas en Galicia que están moito mellor producindo un recurso que tendo as abandonadas como as temos. Tamén dicirlle, señora do Partido Socialista, e non é unha crítica, pero este tempo de denuncias tramitas a Consellería de Medio Rural. De feito, nos últimos 3 anos, leva postas máis de 1.115 denuncias de plantacións de eucaliptos. E máis lle digo, preto da miña casa e nalgúns sitios máis de Lalín houve xente que lles fixaron levantar as súas plantacións. Entón, esas plantacións das que vostede fala, se teñen denuncias, máis pronto que tarden poderán tardar 5 meses, 6 meses ou un ano que llas farán levantar. Tamén, logo xa, por centrar un pouco a señora Fernández, evidentemente que teño que contestarlle. Saliu aquí co argumentario do Bloque Nacionalista Galego, que agora só é o único tema que teñen, e contando certas mentiras. A primeira, intentan vender de que con certo proxecto o que nós se apoiamos é a eucatalización de Galicia, cando en Galicia a realidade é que se producen a día de hoxe 6 millóns de metros cúbicos de madeira, dos cales só crean valor engadido en Galicia 2 millóns
de metros cúbicos de eucalipto e outros 4 millóns de metros cúbicos de eucaliptos se van fora de Galicia. Pero, desde logo, que eu non vou ter a osadía que teñen todos os do Bloque Nacionalista Galego, que agora se convertiron todos en técnicos medioambientales, eu non vou ter esa osadía, pero sí que fago unha reflexión, e sin entrar no xogo político quería entrar vostede, e a reflexión que lle fago á xente é a seguinte: se 42 técnicos que supostamente, según vostedes, son presionados e ecuacionados, eu pregúntome, hai 42 personas, 42 funcionarios que, sabendo que o seu proxecto e os seus informes van acabar no xulgado e posiblemente acaben no TSJ ou no Tribunal de Xusticia da Unión Europea, que van informar en contra do que marca a normativa? Van informar en contra da normativa medioambiental máis exixente do mundo, que é a que temos nós? Non o sei, eu é unha reflexión que deixo encima da mesa se alguén estaría disposto a xogarse o seu pelexo e a saber que os seus informes é que seguramente vayan a ter que ir declarar aos tribunais polo que informaron sobre ese proxecto. E con isto remato, señora Fernández, que vostedes sigan con esa idea do non, síganlle mentindo á xente, sigan con esa osadía de creerse os maiores técnicos e salvadores do medio ambiente, da vanguarda absoluta, que ao final de todo isto, pois a realidade se acabará demostrando, como lle acabo de demostrar, que a maioría do eucalipto que se produce en Galicia se marcha de Galicia sin crear ningún valor engadido, co cal non é necesario que haxa máis plantacións de eucalipto. E con isto, e tamén remato, que hai unha normativa que as plantacións de eucaliptos que se levan cursadas máis de 1100 denuncias, pero isto non implica como que no coche tens que levar o cinturón de seguridade. E hai xente que non o leva. Hai algún que anda 10 km e nunca o pillan e vai todos os días sin o cinturón. E hai moita xente que vai sin o cinturón, a pillan e a sancionan. Pois iso é o que se está a facer. No noso Concello levantáronse plantacións de eucalipto e asegúrolle que esas que non cumplen a normativa, como lle dixen, tardarán 7, 8 ou 10 meses, pero acabarán tendo que levantalas ca normativa actual. Moitas gracias. Gracias, Abelino. Pillaronte sin cinto logo. Alba, ten a palabra. Si, nada, eu acabo en pouquiño. Alegro-me primeiro de que voten a favor, pero, por favor, que fagan algo. Primeiro, que remitan este acordo que se vai a tomar hoxe á Xunta de Galicia e que presionen para que isto se solucione. Eu estou de acordo en que isto se vai a solucionar e se vai a ordenar, levantar, pero a mí o que me preocupa é que isto aumenta cada día. Porque cando ao principio era unha finca pequena, cada día estáse plantando máis, estáse facendo máis bosque autóctono, co cal dentro de 6 meses, ao mellor, a plantación é de 2 hectáreas máis. E ao final son 2 hectáreas máis que desaparecen de bosque autóctono. E aclaro, Abelino, que Rede Natura, que é o espazo do que estamos falando, correspóndelle a medio ambiente e non a rural, que decía antes. E, noutro caso, como dixen antes, isto non vai de plantar eucalipto ou non, nin vai de que nos guste ou non o eucalipto, nin da economía que xera o forestal ou o eucalipto. Xa dixen que o eucalipto e o forestal, pois de maneira ordenada, nada que dicir, todo o contrario. Vai, como falaba, de facer cumplir a normativa e de facer cumplir a lei. E esta normativa, está claro que non se está cumprindo nos sobreidades do arnego, e isto é o que pedimos hoxe aquí na moción, nin máis nin menos. E sabemos que noutras partes do Concello, como ben dicías, que se está mandando retirar plantacións, e o que queremos é que se atúe nesta antes de que isto vaya a máis. O que non pode seguir pasando é que non fagamos nada, que dentro do Concello de Larín non fagamos nada, porque isto é algo que tamén afecta ao Concello de Larín e afecta a todos os veciños e veciñas, porque, como dicía antes, non só é parte do noso medio ambiente, senón que tamén é un recurso turístico que temos en Larín. Entón, temos que mirar por el e cuidalo. E nada máis, como todo na vida, nunca sabemos o que temos ata que o perdemos, e esperemos non ter que perder de todo ou máis do que perdemos xa nos sobreidades do arnego para facer algo. E remato. Gracias, Alba. Pois parece que como se nós actuáramos distinto de outros concellos. Cada administración ten as súas competencias. E as competencias
as que vostede fai mención non son precisamente dos concellos. Pero, en todo caso, aceptamos pulpo como animal de compañía e votamos a moción a favor, porque estamos de acordo no espírito da mesma. E mire unha cousa, gracias a Deus, se algún concello tuvera que dar un premio por manter a paisaxe máis tradicional que hai en Galicia, un dos candidatos sería Lalín. Asegúrollo, Nós, de momento, ainda temos máis de 200 carballeiras inventariadas no Pexón. Nós, de momento, aínda o eucalipto non chegou aos niveles que chegou noutros concellos nin de broma, e a paisaxe do Deza, pero especialmente a de Lalín, aínda é unha paisaxe parecida a que había na época de nosos avós. Noutros concellos, nin en broma, son eucalitales perpetuos. E vas por eles e non ves outra cousa que eucaliptos. Incluso en sitios donde se fixa concentración parcelaria e plantouse todo eucaliptos. Así que aquí ainda menos mal, porque ainda temos unha paisaxe razonablemente factible. E, desde logo, comparar as carballeiras e os soutos con eucalitais non ten nada que ver. Que ocorre? Que o problema é a rentabilidade. Por iso, moitas veces, a xente hai que sancionala, arriscas a que a sancionen, porque quere quitarlle unha rentabilidade ao seu monte. Ben, votamos. Non funciona isto. Non che sale o teu. Dalle aí, dalle de segunda. 20 votos emitidos, 20 a favor, apróbase por unanimidade. Moción do Bloque Nacionalista Galego para instar a Consellería de Sanidade da Xunta a dotar do Centro Integral de Saúde de Lalín 2 prazas de psicoloxía e 2 de psiquiatría. Teño que me ausentar, pido disculpas ao Bloque, que é a única moción na que non estou, porque teño que ir a Santiago a Consellería e teño unha reunión que me chamaron, ahora teño que estar ali antes da 1. Entón, pido vos disculpas, non vou estar no debate desta moción, pero nós xa o vimos antes, xa estuvemos vendo como grupo, sempre estudiamos os plenos, vai na defender Noelia, e xa temos claro o que queremos con esta moción, así que, inda que eu non este, pois non afecta, porque, ademais, falta o voto de Medela, e máis faltaría o meu, quedamos, digamos, na mesma situación. Perdemos 2. Devo estar espeso. É que eu estou cavilando unha cousa da Xunta que me chamaron, mandaron un mensaje, teño que estar ali antes da 1 e non quero infringir moito. Paz. Quen vai intervir? Bueno, seguimos co orden do día. Pasamos ao expediente de moción do Benegas, instando a Consellería de Sanidade da Xunta a dotar ao Centro Integral de Saúde de Lalín de 2 prazas de psicoloxía e 2 de psiquiatría. Tes a palabra, Paco. A ver, quedou marcado aí con 3, perdón, os 5 e o 8. Vale. Como? Vale. Veña que estáche correndo. Se me deixades falar. Nada, a moción que presentamos é un tema que vimos denunciando en reiteradas ocasións, pero que co paso do tempo, como o tema para nós tan importante, porque lle afecta a imensa maioría
da cidadanía e é seguramente un dos grandes esquecidos e dos máis difíciles tamén de afrontar, como o tema da saúde mental, pois estamos vendo como lonxe de mellorar empeora, non? Estamos vendo como que nos adiantábamos cando, por exemplo, non fomos á inauguración do CIS porque dicíamos que era un mero cambio de envoltorio, pois se está cumplindo, non? Toda a sociedade está percibindo como o CIS está cheo das mesmas carencias co anterior centro de saúde, non? E a nós o que nos interesa é un edificio que este ben, pero sobre todo que este dotado das especialidades e dos medios humanos e técnicos necesarios. No tema da saúde mental nos parece fundamental mudar radicalmente o que está acontecendo en Lalín. Nos falamos que hai, obviamente, dependentes do CHUS. Bueno, a mí gustaríame que se me atendera. Non digo, se quer atender, pois sigo, e se vos parece un tema que non ten importancia, pois nada. Nos temos, como decía, no CIS, mais non dependentes da plantilla do CIS, e aí radica a importancia, un psiquiatra e unha psicóloga que para nós, por eso pedimos que pasen a formar parte do CIS, porque isto non é unha importancia ou un feito menor. Por que? Porque os pacientes atópanse que despois de ter que agardar 4 ou 5 meses por a primeira consulta, cando volven, pois atopan que hai outra persoa no seu sitio co trauma e o difícil que é para un paciente volver a contar a historia que lle ocupa, non? E entendemos tamén que hai situacións que son gravísimas dunha auténtica falta de humanidade por parte do Partido Popular, por parte da Xunta de Galicia, e por iso pedimos que se reforce con 2 plazas máis, unha en psicoloxía e outra en psiquiatría, porque, como denunciamos, estamos vendo, e aquí teño precisamente a denuncia da persoa, unha das denuncias da persoa que sufriu como a súa última consulta en psiquiatría foi en xuño do ano 2024, meses despois intentouse suicidar, insisto, intentouse suicidar, varios recursos por escrito, varias queixas por escrito desta persoa máis do seu médico de cabeceira, e despois de denuncialo nos a pasada semana, no día de onte, cítana para abril. 10 meses para que lle den cita en psiquiatría a unha persoa con intento de suicidio. Eu creo que isto relata con total rigurosidade, crueldade e auténtica tristura de quen está falando como estamos. E, polo tanto, entendo que o que non pode ser é que a xente que precise atención na saúde mental, que tarde ou cedo precisámola todos e todas, teña que obviamente agardar a 5, 6, 7 ou incluso 10 meses con estes antecedentes, que xa son, insisto, inhumanos, ou que desde logo se deixen mans de quen teña capacidade ou non, verdade, de ir á privada pagando. E sabemos que moitísima xente non ten esa capacidade, que evidentemente, cando ti levas un seguimento dun profesional na pública de 4, 5, 6, 7 meses, eso é nada, en moitísimos casos é o mesmo. Polo tanto, insisto, cunhas listas de garda terribles, cunha área, obviamente, de atención de casi 40.000 persoas, como ten este CIS, por iso... Queres algo máis? Necesitas? Remataches, Paco, sí. Turno de intervención para nós hoy, Anxo. Tes a palabra, Anxo. Vale. Vamos a ver, nos vamos a apoiar esta moción, concordamos plenamente que non hai suficientes psiquiatras, psicólogos na sanidade pública
galega para atender a demanda actual e por causa disto non se lle está a dar aos pacientes a atención de calidade que merecen. A situación aínda é máis delicada en concellos como o noso, porque moitas veces os usuarios vense na obriga de ter que desplazarse a Santiago para seren atendidos. E hai unha realidade que a saúde mental en Galicia empeora. Somos a segunda comunidade autónoma coa taxa de suicidios máis elevada, 4 puntos por riba da media do Estado. Somos a comunidade autónoma con máis casos de depresión e ansiedade. Somos tamén a comunidade autónoma onde máis ansiolíticos e antidepresivos se consumen. Polo tanto, nós entendemos que este asunto merece toda a nosa atención. Sabemos que os factores socioeconómicos están estreitamente relacionados coa saúde mental e nós pensamos que ninguén ten por que vivir un inferno ou perder a súa vida por non ter recursos económicos suficientes. É dicir, isto é unha cuestión de vontade política. E, por último, para rematar, nos presentámonos ás eleccións de 2023 cunha proposta para elaborar un plan municipal de saúde mental. En primeiro lugar, para ter datos da prevalencia destas doenzas entre a poboación do Concello e tamén para implementar estrategias de prevención e intervención en base a esa información. Eu quero aproveitar esta intervención para pedirlle ao Goberno de Lalín que considere a posibilidade de poñer en marcha un plan municipal de saúde mental. Nada máis. Ben, vas a intervir, Iria. Turno de intervención para Compromiso por Lalín. Ten a palabra Iria. Ben, xa adianto tamén que nós tamén imos a votar a favor da demanda destes servizos porque o benestar psicolóxico e emocional das veciñas e dos veciños é unha prioridade. E é innegable que o acceso a profesionais da saúde mental, tanto como os psiquiatras como os psicólogos, é esencial para garantir unha atención adecuada, ademais do impacto destes trastornos na calidade de vida dos pacientes e os seus familiares. Tamén creemos que é necesario que a Consellería de Sanidade realice un estudo e dote ao CIS de máis persoal de saúde mental e, da mesma forma, as autoridades sanitarias deberían reforzar a formación e o apoio aos profesionais da saúde mental existentes, promovendo un entorno adecuado que lles permita atender de maneira óptima as crecentes demandas sobre a saúde mental, porque, como ben dicía antes Paco, non pode ser que teñamos que esperar case un ano para poder ser atendidos e cando por fin conseguimos ser atendidos a nosas citas sexa de tan só 15 minutos. Nada máis. Gracias. Ben, por parte do Partido Popular vai intervir Noelia, concelleira de Sanidade. Tes a palabra, Noelia. Bos días a todos e a todas. Hoxe traese aquí unha moción coa finalidade de que se vote en contra para dar a impresión de que a Xunta de Galicia non se preocupa o suficiente da nosa saúde mental. Sen embargo, isto non é así. É necesario poñer de manifesto que o feito de que os profesionais da saúde mental que exercen en Lalín sean da plantilla do CHUS é algo normal e non xera ningún problema na asistencia sanitaria local. Isto é así porque se trata de atención hospitalaria e non de atención primaria. O que é verdadeiramente importante é que estes profesionais atenden consultas en Lalín os 5 días da semana. É falso que o normal para conseguir unha cita de saúde mental sexa un tempo medio de espera de 4 meses, posto no que levamos de ano é de 42 días, é dicir, un mes e 12 días, case unha cuarta parte dos 4 meses que se xuxiren. Ademais, se observamos os resultados das listas de espera do 2024 publicadas recentemente pola Consellería de Sanidade, pódese ver que a peche do ano as persoas que habían en lista de espera por unha consulta de psiquiatría na área de Santiago, na área sanitaria de Santiago, levaban menos de 3 meses. A pandemia sufrida no 2020 puxo de relevo, máis se cabe, os problemas de saúde mental, polo que as administracións tiveron que reaccionar e tomar medidas para intentar mellorar a atención nese eido. A Xunta de Galicia foi das primeiras comunidades autónomas en definir unha folla de ruta co Plan de Saúde Mental de Galicia post-Covid 2020-2024, con 36 millóns de euros consignados para aumento de persoal ata crear 244 novas plazas.
De forma resumida, citar que se crearon novas unidades de saúde mental en todas as áreas sanitarias, 7 unidades de prevención intensiva do suicidio e que Galicia tamén ten, ou sea, que tamén é pioneira na implantación dun modelo de prevención do suicidio na xuventude co programa JAM. Para destacar o impacto do Plan de Saúde Mental 2020-2024, podemos observar un aumento de ratio dos profesionais de psicoloxía clínica dende o 3,4 por 100.000 habitantes no 2020 a 5,2 na actualidade, é dicir, un aumento do 35% en tan só 4 anos. Tamén aumentou o ratio de psiquiatras dende o 7,4 ata 8,6 na actualidade, dato moi próximo á media estatal de 9,2 por cada 100.000 habitantes. Por tanto, en canto á súa petición de comprometer a convocatoria das prazas de formación especializada, estamos de acordo e estámolo porque eso xa está sendo precisamente a política da Xunta. Dous minutiños, Noelia. Un solo, que xa... Remato dicindo que por moito que se queira menospreciar o novo centro de saúde, o certo é que xa se están prestando máis servicios, como por exemplo neumoloxía e cardioloxía. É certo que non podemos nin debemos conformarnos, pero tamén é certo que paso a paso se van conseguindo as cousas. Nada máis. Gracias, Noelia. Tes a palabra, Paco. Eu. Bueno, de verdad, pareceme triste, de verdad, estou medindo as palabras, indecente, irresponsable, que insulta a xente que necesita, que senón non a vexo, digo, porfa, gracias, que insulta a xente que precisa deste servizo, xa porque vostede vai a privada, ou non vai, ou non lle fai falta. Pero, desde logo, dicir aquí, supoño que todo o mundo que escoite, que nun mes e 15 días teñen vez co psiquiatra ou co psicólogo no centro de saúde de Lalín, é ser unha auténtica mentirosa. Mentir con algo tan delicado. Mentir con algo tan delicado. Mire, como pode dicir vostede que eu ademais creo, adicas a sanidade, non, adicas a sanidade, vale, vostede que se adica a sanidade, que é igual que o profesional dependa ou non do CIS ou do CHUS, pero é o mesmo que un paciente cunha depresión grave o atenda un profesional e dentro de 5 ou 6 meses volva ali e en vez de ter un tratamento que siga con unha animalada de espacio de 5 ou 6 meses mínimo, co atenda a outro profesional, onde lle ten que volver a contar toda a súa vida. Como di vostede, adicándose á sanidade, que iso non ten importancia? Non lle terá vostede, pero desde logo a xente que sufre iso tenlle moitísima. Como pode ser, se o que vostede di tivera un mínimo de base, que a xente que ten vez en psiquiatría en Lalín, desde hai 15 días ou 20, estén sendo citados para baixar esa lista escandalosa da Garda a Santiago de Compostela. O sea que nin tan siquera o CIS cubre iso. E iso sabe vostede, igual que a min, e unha vez máis está mentindo para defender o indefendible. Mire, e decir, eu de verdade que non son un indecente político. Faleille dun caso de alguén que está ao límite. E vostede, quen lle escribiu o que leu, pero vostede é responsable do que lé, vale? Dicir que a finalidade nosa, dame 2 minutos, por favor. Dicir públicamente neste salón de plenos que a finalidade nosa é que se... Ai, perdona, Paco, dincho o tempo e non che din, ahora sí. Ben, dicir que a finalidade nosa é, como dixo vostede textualmente, que se vote en contra desta iniciativa, é, de verdade, insisto, moi grave, moi insultante para as persoas
que teñen este problema e dunha irresponsabilidade política sin límites. Vostede vai facer carreira política, hoxe quedoume clarísimo. É unha profesional que acaba de quedar á altura do betún. Acaba de demostrar que non lle importan para nada os pacientes. Para nada. Porque chegar con esta cantidade de mentiras a este salón de pleno é gravísimo. É gravísimo. Vostede, mire, ensinei unha persoa que está en situación de suicidio. 10 meses, E frente a isto vostede, e aquí o ten, e o sabe, o médico de cabecera que pediu por escrito varias que lle adiantaran a cita e saben, obviamente, nos Sergas. E vostede ven aquí a decir 1 mes e 15 días. Eu, de verdade, eu creo que en política hai cousas nas que podemos debatir, e tenemos distintas visións. E se vostedes neste tema teñen un sistema tan precario e obviamente vendido á cidadanía para que se faga negocio legítimamente na privada e que pode ir á privada quen teña recursos, pero que non os teña, desde logo, nós queremos que teña unha opción de ir ao público, creo que non vale todo en política. E nestos temas, insisto, non hai que ser dun partido ou do outro, hai que ser humanos. E vostedes demostraron hoxe que carecen da máis mínimo humanidade nesta materia. Rematou, Paco. Bueno, a compañeira, a concelleira de Sanidade, os datos que lle dou son datos estadísticos, datos que evidentemente pódense contrastar. Déixeme falar, Paco, que xa cerramos. Déixeme falar. Son datos estadísticos que poden ser contrastables. Por favor. Os que tiramos de ver a como atenden en Alí ao mes e 15 días. Traémonos. E se non dimitides vos, e se non dimito eu, vale, dos que estades falando. Desde logo, Paco, que todos os esforzos en sanidade e servicios sociais son todos sempre mellorables. Son todos sempre mellorables. Está vivindo auténticos dramas, dramas. É que a saúde, evidentemente, que genera drama, pero todo inmediato non pode ser. Claro que non pode ser, pero os datos que lle dixo a concelleira son así. Aí non lle minteu, non pode usted tamén dirixirse a ela con ese desprecio na súa profesión. Bueno, vamos a pasar a votación. Bueno, pero diferencio do tratamento á súa profesión e á súa valía como profesional que é. Non lle teño porque coñezo desta corporación, deste mandato, e o único que teño un bo concepto dela. Teño desprecio a súa intervención, que quede claro. Bueno, pois iso é o que vamos a votar agora. Quen falta por votar? Ninguén. Faltame dela e o alcalde. Bueno, votos totais 21, a favor 8, abstención ningún, en contra 11 e non emitidos 2. Queda 19. Entonces non fixo ben o recuento, o que? Votos totais, a ver. Non. 8 a favor e 11 en contra. Está. Claro, porque 2 están non emitidos. Está ben. Pasamos ao punto 13, rogos e preguntas. Queredes facelas aquí ou pasalas? Sí, pois venga, tes a palabra, Paco. O
O que pasa é que, para que conste por escrito, porque a quen é dirixido non está, en todo caso, plantexo e ten oportunidade, obviamente, non de contestarme hoxe, pero de contestarme mañá si quere, e de que vaya, como nos gustaría desde o BNG, na dirección que lle solicitamos, que obviamente o señor alcalde, se non pensa, claro, eu tiña aquí pensado dicirlle que era un bo momento pleno, obviamente o pleno porque tivo que marchar, non lle vai ser un bo momento, digo, non teño nada que criticar, que tivera un compromiso, pero digo que ten todas as opcións para facelo neste prego que lle facemos este rogo hoxe ou mañá, agardamos que cando antes, así o solicitamos agora mesmo, e rectificar as súas injustificables palabras a raíz dunha iniciativa que presentou o BNG de Lalín a través da súa responsável local para que este alcalde e este goberno se posicionara en contra de Altri, obviamente justificado nos enormes perxuicios que entendemos que trae para este país, para esta comarca e en concreto tamén para Lalín, pero que en todo caso tamén, como decía Belino, todo debatible, entón cada un terá as súas posicións, faltaría máis, pero que para nós é totalmente indefendible, impresentable e desde logo temos que combatilo en termos políticos, foi que a súa resposta a esta solicitude do BNG de Lalín foi que chamarlle mundo da farándula audiovisual galego e hipócritas audiovisual galego por defender o galego e posicionarse públicamente como fixeron algúns e algunhas deles en contra de Altri. Non os premios como foron os Mestre Mateo, coa importancia que teñen e que inda por riba se celebraron no noso Concello en Lalín. Eu entendo que ningún alcalde pode, ni ningún representante público, pode dirixirse así a ninguén. Máximo, se eres ainda por riba o anfitrión dos propios premios. Tamén nos parece igual de condenable e por eso lle pedimos que rectifique palabras. Queres un pouquiño máis? Tan indefendibles e tan censurables textualmente como son dirixirse aos ecologistas, polo tanto, alguén, como se fora un insulto ser ecoloxista, cando desde logo os que entendemos que ser ecoloxista é un piropo e desde logo ter amor e respeto ao medio ambiente, parece que para vostedes é algo malo, pero definilos como perroflautas urbanos ou ecoloxistas que viven en áticos nas cidades. Eu, de verdade, non queremos, desde o BNG, non queremos que Lalín se coñeza por estas declaracións impresentables e por eso instamos a que a rectifique no menor prazo de tempo posible. Moitas grazas. Ben, tedes a intervención. Ai, perdona. Ariana, tes ti. Sí, é unha apreciación nada máis. Eu no pleno pasado fixe unha pregunta para saber se cumpliran as bases dos postos da carpa do cocido. Eu non sei quen contesta estas preguntas, pero a esta pregunta a resposta é: as bases da carpa do cocido non teñen nada que ver nin se rixen na feira do mel. Ao ser un evento diferente e cunha organización diferente. Cumplíronse as bases dos postos da carpa do cocido deste ano, sí ou non? Solamente teñen que contestar sí ou non, porque que esta resposta non ten nada que ver cos que se preguntou. E nada máis. Hombre, pon Ariana Fernández. Non é culpa súa. Mezclar. Seguimos. Mezclar, sí. Anxo, tes a palabra. Sí, bueno, eu quería saber o bache que hai na parte de arriba da Montefaro, que creo que xa se recheou 3 veces e cada vez que chove pois se volve a facer o bache e tal, e ten unhas dimensións considerables cando se vai a proceder a arreglar eso en condicións. Eso por unha parte. E despois, por outra parte, o cruce que une a rúa Antonia Ferrín Moreiras e a Luís González e Taboada.
cada vez que pasa un coche por aí ten que pasar en primeira a 10 por hora porque se non toca a fondo. Isto leva pasando desde o minuto 1 que se fixo isto. Eu preguntei en privado hai ano e pico e dixo que se iba a facer algo sobre este asunto e non se fixo nada. Vaise facer algo con este asunto e cando se ten pensado facer algo con este asunto? Moitas gracias. Alba, tes a palabra. Sí, bueno, tres bastante breves. Antes falábase dos descontos da P53, parece que o Concello van vir ben, porque víamos nos decretos unha factura de 800 euros de Acega en peaxes Lalín Santiago dos órganos de goberno do Concello de Lalín. Parece que son vostedes inversores desta empresa. Pregúntome cantos viaxes se fixeron nun mes para ter que pagar unha factura de 800 euros. Da parcelaria de Vilatuxe, fai anos o concelleiro Abelino Souto vaticinaba e vaticinou varias datas, de unas aquí en pleno, para finalizar, entregar os títulos da parcelaria de Vilatuxe. Non cumpliron. Non cumpliron a día de hoxe, anos despois, os veciños e veciñas seguen demandando explicacións e seguen preguntando polo tema. Eu pregúntolle se teñen datas ou se teñen algunha información de cando van ver rematada de unha vez por todas a parcelaria de Vilatuxe. E despois, e por último, rogámoslle, e este é un rogo, que suban o nivel. Que suban o nivel, neste caso refírome ao que xa se comentou en varias ocasións, que deixen os insultos a un lado, que non se insulte neste caso os detractores de Altri chamándolle perroflautas urbanos, cando este demais, bueno, é un proxecto que está no debate público, que ten un impacto importante, e polo tanto que eu creo que hai que tratar de maneira seria, non con tanta frivolidade. Rogámoslle que deixe as descalificacións a un lado e tamén, por outra banda, algo que estamos acostumados a escoitar, que non trate de dividir a sociedade tratando de confrontar dunha maneira un tanto artificial o rural co urbano, porque é puro populismo barato e rancio, ademais. E espero que todo o que teñan que decir, e pregúntolle se todo o que teñen que vostedes que decir deste proxecto, pois é que os que están en contra son perroflautas urbanos. E remato. Turno para alguén que quere... Rafa, tes a palabra. Sí, aquí de perroflauta urbano a goberno de Lalín, varias cuestións. Primeiro, tiña apuntado que xa fixo referencia a isto a concelleira do PSD Alba Forno, que se fai algún tipo de acción judicial pola cuestión da competencia do SAF, estaría ben, co custe que ten para o Concello de Lalín, tamén valoralo co propio conservatorio. Estamos de acordo, xa tiña apuntado, despois xa dixo ela, se o goberno de Lalín valora tomar esta mesma medida para que non lle teña este custe ao Concello de Lalín, porque non é unha competencia propia. Despois tiña aquí apuntado se hai algún tipo de avance, onde te falei co cura párroco desto, sobre a capela da Santa Lucía de Bendoiro. E se hai que pedir algún tipo de implicación da Consellería de Cultura para que se poida facer o seu arranxo. Non nos gustaría traerlo como moción, pero se necesario traémoslo como moción. Lembro que está aprobado en pleno por unanimidade, non, que BNG votou en contra, pero polo resto sí hai xa bastante tempo. O parque canino, a día de hoxe ten algún tipo de utilización, van os canis, xa que os canis lupus vostedes queren acabar con eles, ten algún tipo de aplicación práctica a día de hoxe ou non. Despois viñeron un grupo de veciños de Lalín, da rúa principal de Loriga, a falar comigo outro día, solicitando unha cuestión, porque di que se lles está multando cando fan unha pequena parada ali precisamente para poder baixar algo nas súas casas, unha parada destas rápidas. Eu non critico que se lles multe, porque se está aplicando a normativa como debe ser. Quede ben claro que non é unha crítica á policía local, todo o contrario, pero si me decían se se podía valorar a posibilidade de ter os veciños desas dúas rúas pois unha especie de pegatina no coche na que se lle permitise. Espera que che amplíe un pouquiño. Para poder baixar algún tipo de caixas ou de cuestións ou incluso de persoas sin que non se lle multe. Eu traslado esta petición e quede claro que non é unha crítica á policía local, que simplemente cumple coa legislación vixente, por así decirlo. E nada máis. Moitas gracias. Algúnha intervención máis?
Bueno, pois entonces damos por rematado este pleno. Bo fin de semana.